quen manda na sala. Grazas pola presenza a todos os que están aquí, tamén aos que nos seguen a través de internet e aos que nos seguirán na distancia temporal e espacial, non? Cun agradecemento especial que quero facer desde xa aqueles que seades aquí ou que nos sigades no futuro, que fostes doantes de alguna maneira de patrimonio oral da parte da nosa memoria e tamén un agradecemento especial ás persoas que promoveron e de alguna maneira fixeron tamén recollidas desta memoria oral. Na mesa acompáñame Alejo Amoedo, que é o coordinador do Arquivo Sonoro de Galicia e que falará tamén da xornada, e Ramón Piñeiro Muíña Chito, que realmente falará en nome dos organizadores da xornada de hoxe. Acompáñanos Teresa e Xavier tamén aquí na primeira fila, que de alguna maneira, bueno, organizaron, puxeron en marcha, idearon, propuxeron, organizaron e conducen a xornada de hoxe e naturalmente tamén un saúde e agradecemento especial aos nosos convidados e convidadas que van intervir ao longo desta tarde. Esta, como dixen antes, é unha actividade do Arquivo Sonoro de Galicia que, bueno, eu quería, xustamente polo carácter desta xornada de hoxe, quería salientar xustamente a importancia que para nós ten o Arquivo Sonoro de Galicia como un dos 4 centros de documentación que ten o Consello da Cultura Galega e, no caso de Galicia, un arquivo único. E eu diría que incluso nun espazo moito máis amplo, un arquivo único, porque bueno, non solamente pola, bueno, xa a longa trayectoria de continuidade institucional que ten, senón tamén polos moitos materiais que leva arquivado, que leva catalogado, que leva axudado a preservar ao longo de todo este tempo, porque cando falamos de Arquivo Sonoro de Galicia hai que pensar, todo o mundo pensa de entrada na música e efectivamente, claro que a música ocupa unha parte moi grande, moi esencial do fondo que nós temos reunido no Arquivo Sonoro de Galicia, e cando decimos Galicia, decimos a Galicia territorial e a Galicia que está espallada polo mundo. Por tanto, si un enorme arquivo que ten un fondo musical moi grande, non? Nunca pode ser completo, pero sí que se tende a ter o que se pode adquirir e tamén o que nos doan, pero é moito máis ca iso, porque cando decidimos Arquivo Sonoro de Galicia hai que pensar que neste arquivo hai voces que contan historias, que contan sucedidos, que contan lendas, que nos axudan non solamente a ter un gran patrimonio oral que conta tamén aspectos do noso patrimonio inmaterial e da nosa historia, como os feitos acontecidos mesmos que narran a vida das comunidades e das persoas que nela habitan, non? Pero hai moitos outros sons que están recollidos no Arquivo Sonoro de Galicia, como son os sons que nos envolven, a paisaxe sonora que nos envolve, non? A min gustaría poñer como exemplo do canto do carro, porque recordo nunha ocasión que Segade, recollendo un premio no Paraninfo á Universidade, dixo, bueno, agora é imposible explicarlle a alguén como canta un carro, non? E esa expresión e eses cantares que cantamos de eu quero que o carro cante, etcétera, etcétera, son incomprensibles para unha grande parte da poboación porque non imaxinan cal era ese son. Poden oílo porque no Arquivo Sonoro de Galicia está grabado o carro cantando. Igual que están grabados toques de campás, están grabadas augas que correron e xa non corren por algúns lugares de Galicia, etcétera, etcétera. É dicir, que cando falamos do Arquivo Sonoro de Galicia, falamos de un arquivo que concentra partes moi importantes do noso patrimonio, do noso patrimonio cultural, como digo, a música como algo, bueno, pola súa dimensión máis presente, pero hai moitos outros aspectos que necesitan ser recollidos
preservados, transmitidos, etc. Non? En calquera caso, un referente indiscutible no seu ámbito. Cando falamos de fondos sonoros, xa digo, hai toda esa amplitude, pero dentro desa amplitude nos ocupámonos basicamente de traballala en tres liñas que quixera mencionar. Unha, na propia grabación e recompilación, que se fai de maneira constante, a través de grabacións sonoras históricas e actuais, voces cultas e populares, a parte de formas de achega diferentes, como pode ser, decía antes, pois a cesión de materiais, doazóns completas, digitalización que facemos de fondos que non están dentro do noso arquivo físicamente, pero que sí que podemos acceder a eles, digitalizalos e, por lo tanto, incorporalos nese outro formato, que tamén é unha maneira de preservalo. Pasa moito cos que están en comunidades galegas da emigración. Nós non pretendemos descapitalizar as sociedades galegas da emigración, nin americana nin europea, xa non digo as da Australia e noutros lugares, senón que eles sigan tendo o seu patrimonio, que sigan coidando desa parte do patrimonio galego que está polo mundo adiante, pero si nós pretendemos poder digitalizalo para que haxe unha copia en Galicia e, en caso de catástrofe, nós seguir tendo unha copia de todo iso, non? Pero tamén a preservación e catalogación e a difusión. A difusión con un acceso aos fondos, con actividades e xornadas como a presente, que unhas veces o que tratan é de divulgar coñecemento e noutras de propoñer debates, foros de debate, de intercambio de experiencias, opinións, puntos de vista, etc., pero tamén de formación para quen poida necesitar unha axuda nese sentido. E logo temos un fondo bibliográfico dentro do Arquivo Sonoro de Galicia, non todo é son audible, tamén hai outro tipo de achegas, como son, bueno, a parte que temos de adquisicións polas distintas vías, de publicacións propias, que nós promovemos liñas de publicación, e nese sentido, pois, xa que volvemos a falar outra vez da música, de partituras, non solamente de partituras que imos arquivando, digamos, recollendo e arquivando, senón tamén que imos editando. E esta xornada, e remato xa para darlle a palabra a eles, vexo que a máis a sala está agora algo máis nutrida que antes, e dolle de novo a benvida aos que chegaron despois. Esta xornada quere poñer en valor, eu creo que o título é bastante explícito, quere poñer en valor xustamente as actividades académicas de recollida de patrimonio oral. Digo académicas porque realmente vai desde as primeiras idades de escolarización ata os últimos ciclos universitarios. Poñer en valor tanto os aspectos formativos que ten este tipo de actividade, de aprecio ao patrimonio, de diálogo interxeracional, de valorar o saber do outro, de aprendizaxe de diversas fontes, etc. Pero tamén o valor dos materiais recollidos por esta vía. Bueno, intentar millorar, perfeccionar as formas de colectalos con criterio, de garantir, pois, de alguma maneira, a trazabilidade deses materiais, en que lugares, en que datas, que persoas, etc., de asegurar a conservación, porque sen a conservación non hai transmisión, e logo, pois, naturalmente, todo o traballo que ten que ver máis técnico de arquivística, de catalogación, de dar a coñecer, poñer a disposición, etc. Non é o Arquivo Sonoro de Galicia o único que está facendo este traballo, afortunadamente para Galicia. Nós temos moito traballo feito neste sentido, ofrecémonos a seguir facendo máis. Hai outros arquivos que teñen traballo feito semellante. Aquí está Fernando Rey en primeira fila, porque o ILGA, Instituto da Lingua Galega, leva desde hai décadas tamén formando un arquivo sonoro deste tipo. De feito, nós ali no ILGA temos o arquivo
do galego oral, non? E hai outros proxectos que se dedican a iso, tamén moito en boa medida, non exclusivamente nutridos con materiais que proceden de distintos proxectos postos en marcha dentro do ensino, e hai outros lugares que tamén o están facendo, pero quero dicir que é importante concienciar de que esos son materiais valiosos, de que son materiais valiosos, que son materiais aproveitables, que moitos traballos de lingüística, de música, de patrimonio inmaterial, etc., fanse con base nestes traballos que foron recollidos por xente de todas as idades a través de todos os niveis do ensino. E, xe máis, dou a palabra a Samuel. Gracias. Bueno, boas tardes a todos. Gracias, Presidenta, Moncho e compañeiros. Sabemos que recoller a memoria oral nas aulas indudablemente transforma a escola nun espacio vivo onde o alumnado conecta co seu legado a través dos testemunhos dos maiores, sobre todo. Esta práctica, impulsada por docentes cunha extraordinaria sensibilidade, como os que hoxe participan na xornada, non só fomenta a empatía na mocidade, senón que tamén supón o reto de actuar con rapidez para non perder precisamente esas voces, aplicando métodos que conservan as experiencias persoais en documentos dun extraordinario valor. Nesta liña, no Arquivo Sonoro de Galicia, conservamos 3 fondos relacionados coa xornada que hoxe se desenvolverá. O primeiro, traído... Sí. Eso é moi habitual. Non é o meu, non? Pues podía ser. Non é o del, pero... Xa está. Sempre está no último peto. Lembro-me ben dunha bronca unha vez dun ponente e resulta que era o dele, o que soaba, claro. Bueno, estaba dicindo que no Arquivo Sonoro de Galicia conservamos 3 fondos relacionados coa xornada que hoxe se desenvolverá. O primeiro foi traído ao arquivo polo que fora director do mesmo, Afonso Vázquez Monsardín. Está constituído por 444 casetes. Son grabacións realizadas nos inicios dos anos 90 por alumnos de distintos IES de toda Galicia. Neles recóllense testemunhas orais dos seus familiares, bandas de historias de vida, lendas, condos ou música tradicional, entre outros. O segundo fondo é a colección de 52 casetes dos profesores Manuel Muñiz e Ximena Piñeiro, depositados no 2024. Neles están recollidas as entrevistas tamén dos seus alumnos a familiares, veciños, etc., e indudablemente están relacionados coa súa contorna. Ese é o segundo fondo. E o terceiro, que foi depositado ano pasado, no 25, pois o fondo da Fonoteca Escola Proval, cedido para o archivo sonoro, foi ao principio, en xaneiro, me parece, do 2025. Este fondo, que logo falará Teresa del máis profundamente, está composto aproximadamente sobre 320 registros no que participaron preto de 500 alumnos, polo tanto, imaginaros pois o multiplicador, claro, porque son entrevistas aos seus familiares, son uns cuantos miles de persoas tamén repartidos todos sobre non só o do Valmiñor. O traballo foi posto moi importante, que depois o diremos, pero foi posto en marcha por María Xosé González Chamorros, xunto ao seu compañeiro de departamento, Bieito Legaspi. Aquel traballo comenzou no curso 89-90, e continúa hoxe en día gracias ao esforzo de persoas como Xavier Groba e Teresa Otero. É moi importante a continuidade, non de nada vale que teñamos os fondos guardados se nadie hace deles. Bueno, hai algo importante, que é a preservación. Se nadie lle dá a súa importancia nun momento determinado, alguén no futuro o fará, se se preserva. Por lo tanto, levar a memoria dos nosos maiores ás aulas permite que a mocidade sinta a historia como algo propio, non alleo, transformando as lembranzas en coñecemento. No Arquivo Sonoro do Consello da Cultura Galega faremos o posible para que este legado non se perda e sexa útil para as vindeiras xeracións. Nada máis. Moi boa tarde e moi contento pola vosa presenza. Antes de máis, quero enviar un abrazo moi grande a Cristina Domínguez, a nosa compañeira que non pode estar hoxe aquí, da Comisión de Artes Escénicas, Musicais e Audiovisuais e direi que cirquenses, tamén nesta última fase. Sí, nos
deronse unha serie de circunstancias que nos levaron a querer colocar este tema un pouco no foco. Unha delas, hai un par de anos estaba traballando, documentando, non, para un dos libros que facemos sobre patrimonio oral en Val do Dubra, pois os traballos que en pasara antes dos anos 80, non, que eran das gravacións que nos estábamos manexando. E resulta pois, que os grandes bultos, pois a Durte Xúbar ou aqueles cancioneiros históricos de Castro San Pedro ou de Baligai, pois non tiñan materiais de Val do Dubra, tal vez por estar tan próximo a Vila de Santiago. E sorprendeunos atopar que xa en 1890 a profesora de Portomouro traballou coas crianzas dali, era Xulia Iglesias Penela, natural da Coruña, e compilando en principio lírica popular que logo divulgou en periódicos, en publicacións da Migración ou no propio boletín da Real Academia Galega nos anos 10. Precisamente tamén aí en Val do Dubra, durante os anos 80, o profesorado do centro daquela era en EXB, somos da sección de EXB, pois fixeron unha recolla de contos que chegaron a publicar no ano 90, onde novamente foron os alumnos, non os protagonistas. E chamounos moito a atención que este tipo de iniciativas non acaban de ter a visibilidade seguramente que merecerían. Podemos pensar na celebración do ano pasado das letras galegas, non, como o tema de recollo oral estivo no centro, e é raro que se falase en algún dos foros sobre todos os traballos desenvoltos polos estudantes e polo profesorado. A isto sumouse de alguma maneira as conversas cos meus compañeiros, a Teresa e o Xavier, que están facendo un traballo realmente valioso con ese arquivo das escolas Proval, pois da zona de Baiona, Gondomar, Nigrán, e empezaron a trasladarme toda unha serie de cuestións como profesores, en plan, bueno, que entidades hai, como tratan eses temas, que cuestións legais implica todo isto tamén, non? O sea, porque son nenos, entón se pode divulgar o seu nome ou non, que tipo de recoñecimento, onde está a cadea de transmisión, os profesores que fixeron este tipo de traballo, bueno, en fin, 50.000 temas moi interesantes. Tamén unha cuestión que a día de hoxe seguramente cando nos queremos facer este tipo de experiencias, eu veño agora mesmo de estar no Milladoiro, non? Pois, e queremos traballar co Instituto do Milladoiro, o alumnado que nos vamos a topar, igual podemos ter aulas que non haxa nin alumnos nacidos na Galiza, non? Ou que as tendencias sean tan diversas que dices ti, bueno, o sea, recolla sobre contos das Mouras non vou recoller aquí. Agora, que sentido ou que aplicacións ou como poderíamos traballar con este tipo de ferramentas para a colectividade, para nós, o sea, en definitiva, e de parte das institucións, que tipo de plataformas, que tipo de interrelacións, que tipo, non sei, o sea, de iniciativa sería interesante desenvolver para que todo este traballo repercuta, o sea, teña de entrada un recoñecimento na súa propia colectividade, que ás veces non dubido diso tamén, e logo, pois, para todos, buscando documentación sobre estes temas, pois, no Arquivo Nacional de Irlanda, pois, hai os cuadernos dos anos 40 manuscritos, non? Das crianzas que facían recolla da lingua, das lendas, fotografías, ou sea, vimos unhas iniciativas interesantísimas tamén en Madrid ou en Lisboa. Entón, pensamos que sí, que era unha boa iniciativa, se podría abordar de miles de maneiras. Pensamos que comezar polo ensino reglado, vamos a chamalo así, pero con todas as fases, experiencias de primaria como a moi meritoria que seguimos desde fai anos no CPI, agora costame estas cousas, virse da Saleta de CEA, podía ser un magnífico exemplo de máis de 20 anos de traballo, de ensino medio como o de as escolas Proval ou no ensino superior e con
como a decir, con toque histórico, informounos o profesor Santamarina sobre aquelas experiencias, aqueles primeiros cursos de reciclaxe de profesores en galego, onde se animaba os profesores a que fixeran grabacións. Bueno, isto forma parte de unhas iniciativas moito máis amplas, pero tamén nos parecía moi interesante coñecer ese material. Podían ter sido moitas outras, non? E xa para comezar vou a dar paso a Xosé Luís do Pico Orsais. Xosé Luís do Pico unha persona que queremos con locura, todos os que o coñecemos, un traballador infatigável nos ámbitos culturais, sociais, lingüísticos, tantas outras cousas, musicais, por suposto. E a súa experiencia en Taragoña, neste caso, a min pareceme un exemplo de excelencia do que se pode chegar a realizar, non? De como implicou, e isto sigue acontecendo, non? A toda esa parroquia, esa colectividade, a través do alumnado, non? Entón, non é só recoller unha memoria do pasado, senón como resignificala, como facela viva e como facer que esa escola, a través deste tipo de iniciativas, xeneren vitalidade na parroquia e orgullo. Entón, é unha experiencia tamén feita a partir de primaria, pareceme moi valiosas e me parece que é unha magnífica inicio para estas jornadas, que espero que veñan moitas outras. Por favor. Ben, pois a cousa empeza cantando, porque así ocupo un pouco máis de tempo, teño que falar menos. Entón, me gustaría que cantáramos todas, non? Porque creo que é fácil de cantar. E despois vos comento algunhas cousas sobre esta... Non se sabe que existe coa zanfona, porque non ten tempo de poñerlo ao final. E levo abandonado hace moito tempo, a verdade, Colina, para esta rosería. Para Santo me ten un cabaliño cosillo dun pé. Tres veces. Vamos coa primeira. Que meniño para Santo me ven un cabaliño cosillo dun pé. Que meniño para Santo me a carne de lobo nunca voaré.
Santo me, o teu pai quen foi tua nai querer. Opa, impresionante. Ben, pois esta é a razón pola que levo 30 anos metido no folclore. Porque creo que de todas as cousas que fixen na música, de todas as intervencións que fixen na música, é a única que me dá a oportunidade de coller un instrumento e inmediatamente ponemos a cantar toda a sala. Por eso me parece tan apropiado para os meus alumnos, non? A segunda razón que me parece importante de por que me dedico ao folclore, por que hoxe quixen cantar esta canción, e porque esta canción, con esta canción só, con esta sosiña, con ela, podería hoxe estar falando aquí horas. Só con esta canción, non? En primeiro lugar, porque está recollida en Rianxo, e está recollida a 3 mulleres de Rianxo, mirando así en columna, a primeira columna Dolores Tubío, a segunda columna a Florinda Tobío, unha con U, outra con O, sen ninguna relación entre elas. E a terceira estrofa está recollida nunha web dunha escola de Rianxo, do CRA de Rianxo, a outra muller, non aparece o nome da muller, pero fixadevos 3 coplas moi semellantes, recollidas a 3 persoas sen ninguna conexión entre elas, e que teñen unha fórmula, e meniño é para Santomé, que eu non encontrei en ningún outro cancioneiro. Eu non vin esta referencia en ningún outro cancioneiro, non? E a cuarta, e aí está un pouco o porqué desta copla me interesou tanto, era unha letra que eu tiña na miña cabeza de unha lectura de Ramón María del Valle Inclán, de Romance de Lobos. Se vos fixades, en esta copla non aparece a palabra lobos. Si aparece noutra copla de unha muller de Rianxo, as cantigas, os que manexades os textos deste tipo, sabedes que tampouco é tan frecuente encontrar a palabra lobo, non? Bueno, pois aquí, de casualidade, aparece esta copla en Taragoña, donde fala do lobo, e é moi similar a outra de Valle Inclán desa novela Romance de Lobos. Unha copla que foi escrita en 1914, aparece en 1916 en Rianxo, unha fórmula parecida, e no 2026 xa estamos actualizando aquí. Ese é un dos grandes misterios para mí da música tradicional e é unha das cuestións que a mí máis me impresionaron e ao que máis tempo dediquei en todos os meus traballos, é a cuestión do tempo, da cronoloxía no folclore, non? Que me parece un dos grandes misterios. E outra das miñas debilidades, e os compañeros que estades aquí, a maioría me coñecedes, é a intertextualidade. A intertextualidade entre a música chamada de tradición oral, a música académica, a literatura, as diferentes artes, as diferentes formas de expresarse, non? Por eso quería empezar con unha, non sei quanto, aquí tantos mandos que non sei cual teño que usar, este. Quería empezar con este capítulo, non sei, tema, de as oposicións a secundaria. Creo que ademais saleu no examen de lingua galega do pasado, o sea, da pasada convocatoria. O título dice: a literatura popular, características e influencia na literatura culta, non? Parece unha cuestión dita tantas veces, non? Por exemplo, bueno, teño aquí despois vos ensino unha referencia de José Martí, fago referencia a José Martí porque isto discutimos moito no Conservatorio Folque, estas diferencias entre literatura culta e literatura popular e demais, non? O feito de diferenciar entre literatura culta e literatura popular ou literatura tradicional, e además leválo a un temario de oposicións,
seguramente sin mala intención, todos entendemos que é o que se quere dicir, non? Pero de alguna maneira estamos entrando en contradición coa nosa propia historia. Durante 4 séculos, eses mal chamados séculos escuros, a única literatura que había na Galiza era a literatura oral e a única música, decir, quitarlle, digamos, o modificador de culta, pareceme estar dicindo que a Galiza non tuvo cultura durante 4 séculos, non? Cando non é así. Si partimos dese principio, a min gustaríame que igual empezásemos a falar, bueno, esta cita de Martí, que vou saltar porque non temos moito tempo, igual deberíamos empezar a denominar, xa sei que é moi longa e xa sei que non a vamos a utilizar, pero algo así como literatura culta galega de tradición oral e literatura culta galega de tradición escrita, ou música culta galega de tradición oral e música culta galega de tradición escrita. Se empezamos a considerar a literatura oral como a nosa cultura e a música como a nosa cultura, o espacio que ten que ter nas nosas aulas vai ser moito maior, ou debería ser moito maior. O problema, creo eu, é que aínda non se consideran en igualdade de categoría, digamos, non? E isto sí que xa me parece un poquinho máis serio. E, ademais, creo que, do outro lado, tampouco a cultura de tradición oral ten que ter, ten que levarse en exclusiva a denominación de tradicional, porque a literatura ou a música culta galega de tradición escrita tamén é tradicional, non? Puxen un pequeno exemplo así un pouco casi a modo de broma, non? Beethoven, que é a persoa que todos adoramos e que consideramos esa bisagra entre o clasicismo e o romanticismo, probablemente o músico máis revolucionario da súa época e un dos máis revolucionarios e ao que todos consideramos de alguna maneira un adalid do individualismo, non? Ele é fruto dunha tradición musical, non? Cando era alumno de NIF, o primeiro que fixo foi darlle o Clave ben temperado de Bach e foi o seu libro de cabeceira durante toda a súa vida. É dicir, aos seus alumnos el transmitía ese mesmo libro como manual, non? Está Haydn, está Mozart, co que mesmo tuvo un encontro, ou parece ser que tuvo un encontro. De Beethoven pasamos a Czerny, pasamos a Liszt, é dicir, von Billon, toda esta tradición que parte de Beethoven e que se unimos por aí debaixo de Liszt con Moscheles, incluso podíamos chegar hasta Dalit, non? É dicir, todo ven de unha tradición. Sería imposible que se puderan inhibir a esa tradición, non? Polo tanto, desde o meu punto de vista, deberíamos falar desas dúas tradicións, a tradición oral e a tradición escrita. E esas dúas tradicións non son elementos estancos. Non podemos... Está moi ben facer un congreso sobre tradición oral, evidentemente, porque hai que poñer o foco sobre a tradición oral nestes momentos, pero hai que entender sempre que hai unha intertextualidade continua, non? E uns contactos permanentes. Unha vez que, dito isto, e un pouco como ideas fortes, non? Gustaríame, como vou falar do meu cancioneiro, o cancioneiro escolar urxente, que eu creo que é un pouco diferente de todo isto que se falou aquí, e agora vou explicar por qué. Gustaríame decir o que eu considero que é un cancioneiro, non? Un cancioneiro é unha colección, unha antoloxía ou compilación de cancións de pezas líricas dun ou varias autorías ou anónimas, que inclúe tanto os textos poéticos quanto as súas respectivas notacións musicais. Isto é un cancioneiro. Un cancioneiro é un conxunto de cancións. Eu estou agora facendo memoria, seguro que algún de vos me vai a dizer que non é así, pero eu creo que todos os cancioneros históricos teñen pezas instrumentais. Todos. O de Castro San Pedro, de Valladares, o de Isenga, o de... Hai máis que cancións. Hai tamén repertorio instrumental. Pero cando falamos de cancioneiro, falamos fundamentalmente de cancións. E para min as cancións son o máis importante da miña vida. É dicir, despois da miña familia, o máis importante para min é a canción. Hoxe falando diso con a miña muller, cando estábamos comendo aquí en Compostela, eu podo chegar a emocionarme falando de cancións.
porque me evocan as cousas máis importantes que me pasaron na miña vida, non? Por iso, para min, os cancioneros, que me levo dedicando a eles toda a miña vida, son algo tan fundamental. E iso que intento transmitir ao meu alumnado, non? Se eu tivese que definir a palabra canción, eu a definiría así, con ese dibuixo, non? Son chinchetas ou alfinetes clavados na miña biografía, na miña memoria. Eu, cada canción, sei a que me remite. Teño cancións que me recordan a meu pai, que me recordan a miña nai, a meus irmáns, a miña parella, aos meus amigos. Ou se miro para a cara aquí dos amigos e podo identificar a estes amigos con cancións. Eso é o máis extraordinario. Dicer, estamos manexando material de alta densidade emocional. E iso é unha das cousas que máis importantes para min a hora de tratar estas cousas. E creo que, ademais, esa parte sensorial e esa parte emocional é algo que moitas veces os musicólogos esquecen, porque a veces se priorizan transcripcións, por exemplo, máis intelectuais que outras que son máis sensoriais. E para nada, polo menos na miña opinión. Despois falarei brevemente sobre iso. Fixadevos, esta é unha definición de Tomás Borba e López Grasa no Dicionario da Música Portuguesa. Trecho de música escrito sobre versos inspirados... Está falando de que é unha canción. Trecho de música escrito sobre versos inspirados nos sentimentos de indefinida beleza que ven do corazón e para eles se dirixen tan desinteresada e generosamente como desinteresada e generosa é a forza innata que na vida dos seres se sente, actúa, palpita e vibra. Espectacular. Obviamente parece máis do padre Tomás Borba que do marxista López Grasa, pero eu estou seguro de que cando López Grasa leu esta, porque López Grasa foi quen modificou, quen arranxou, quen lle deu un pouco de forma ao dicionario que fixera Tomás Borba, foi incapaz de quitar esta definición porque é absolutamente extraordinaria. Toda baseada no sentimento, non? Ou no sensorial. Vale. E xa empezando co meu cancioneiro, co cancioneiro escolar urxente do Concello de Rianxo, a miña aprendizaxe ao longo dos tempos, desde que empecé co cancioneiro de Insenga, depois o de Valladares, depois o outro, e todas as coleccións que fixen, unha das grandes preocupacións sempre foi como definir canción tradicional, canción académica, canción popular. Que escoller, que recoller, que materiales vou a traballar, o que falaba agora fai un momento Chito respecto dos institutos. Eu cheguei a unha conclusión, que non sei se é unha conclusión para autoconvencerme de que o que fago ben, mas eu sempre entendín, encántame a figura do triángulo, porque a figura do triángulo non é invasiva como o círculo. O círculo todo anda polo espacio, polos mesmos espacios, non? O triángulo crea zonas de contacto, pero cada elemento ten o seu espacio, non? Respetan os espacios de cada un. Eu creo que a cultura tradicional, a canción académica e a canción popular non se poden entender de forma diferente porque as tres viven nun mismo lugar, nese magma azul que chamamos cultura, en este caso cultura galega, non? E entre elas hai zonas de contacto. Eu cheguei a unha conclusión que quero compartir hoxe aquí e que me parece, bueno, que polo menos a mí me funciona. Eu empecé a non pensar en cancións tradicionais, en cancións académicas, que é unha canción popular, que é unha canción tradicional. Eu empecé a pensar en cuánto ten esta canción de tradicional, cuánto ten de popular, cuánto ten de académico. Ese é o que me parece máis interesante. Poder aproximarnos a esa conclusión. Cuánto hai aquí desto, non? Usei o diagrama de Venn porque me parece o máis evidente para estas cousas. Cando entran en contacto cambian os cromatismos. Había un color amarelo, de repente un color verde en contacto co azul. Pero son necesarios as dúas cores para funcionar. Son moi necesarias, non? E todas elas conforman un espacio cultural. Se eu, por exemplo, os meus nenos chego ao colexio e lles digo
Vale, pois vamos facer un cancioneiro de música tradicional e tal, e lles dou unha serie de cancións, eles non van coñecer ningunha canción. Todas van ser novas. Sin embargo, se poñemos o Páxaro Pinto ou a Rianxeira, eles hai cancións coas que están en contacto e que son cancións que non son amarelas. Non sei se hai algo xa puro en este mundo, pero desde logo estas non son amarelas. Serán entre azul e amarelo, non sei, algo así, non? Entón, esa é a reflexión que eu fago que intento facer cos meus alumnos. Unha reflexión en certo modo, de mestizaxe. Depois, ao final, vos quería enseñar unha experiencia coa que estamos en estes momentos, con outro tipo de recollas, poñendo foco en outro tipo de elementos a hora de recoller, donde isto é importantísimo, non? E un pouco tamén polo que decía onte Chito, non? Das novas sensibilidades dentro das escolas. Eu teño unha escola multicultural, non? Claro, estas cancións populares, tipo O Páxaro Pinto, ou que ademais teñen unhas historias fantásticas para a hora de facer de explicar as coplas aos nenos, eles as coñecen, as cantan o día do feirón, o día da festa do pueblo, o día de non sei que, non? Axudan a que esos nenos se identifiquen coa comunidade na que estamos, non? Eso, bueno, tamén me parece moi importante. Outra cousa que me gustaría contar aquí, que outra das miñas preocupacións, cando eu fixen o cancioneiro de Rianxo ou todas estas experiencias que hoxe temos aquí, nós non estamos facendo volumes independientes, non estamos facendo un libro, digamos, un romance, non. Estamos facendo capítulos dun único libro que é o Cancioneiro Xeral da Galiza, ou o Cancioneiro da Galiza, ou o Cancioneiro, como queirades chamarlle, galego. Son capítulos. Todos eses libros, por moi perralleiro que sexa o cancioneiro co que nos enfrentemos, son capítulos de un único libro que é o Cancioneiro Xeral da Galiza. Por eso, o traballo con o cancioneiro, e isto o repito moitas veces en todos os foros onde me levan e a todos os sitios onde vou, o traballo con un cancioneiro debe partir do coñecemento do resto dos cancioneiros, polo menos de aqueles materiais que son de fácil, bueno, achega e demais, porque as intertextualidades, ver como viaxan esas coplas ao longo do tempo, do espacio, como hai cantidade de cantigas. Eu podería aquí poñerme a facer agora pois moitas cantigas que estiveron nun cancioneiro, pasaron ao pobo, do pobo volveron ao cancioneiro, do cancioneiro, é dicer, todas eses viaxes de ida e volta son fundamentales. Pensemos, por exemplo, no maneo do cancioneiro de Insenga, que se converteu na foliada de Tenorio, non? Ese viaxe seguramente a través de algún mestre, de algún director de banda, de algún director de coro. É dizer, todas esas viaxes para min son super interesantes, non? Moi interesantes. Vale, a transcripción. Aquí sei que Grobo me vai matar co que vou decir, pero vou dar a miña opinión sobre como transcrever un cancioneiro, non? E por que transcrever un cancioneiro ou por que non? Eu parto da idea, como mestre de primaria, eu creo que a primaria chamase primaria porque primaria. E o que hai que ensinar na primaria son unidades básicas de educación. Vale? Como son unidades básicas, eu chamolle os bits, non? Os bits da educación. Como son unidades básicas, debemos darlle aquela información, aquela educación máis próxima, quilómetro cero, como os comedores escolares. Educación, quilómetro cero, o máis próximo, non? Vamos subindo e vamos chegando á universidade. Na universidade ensinamos ideas universais, digamos, ou coñecementos universais. Pero na primaria deberíamos ensinar todo aquilo que ten que ver con o noso paisaxe sonoro,
coa nosa cultura, co noso sistema, coa nosa vida no rural. Nos vivimos no centro dunha comunidade de montes, mas no rural non podemos vivir, non? Rodeado de cabras, vacas e burros. Bueno, pois ese ten que ser o noso referente cultural en estes momentos, non? Eso non quere dizer que non escoitemos a Beethoven ou que non nos emocionemos co final do Turandot. Claro que pode pasar e que vai pasar e que pasa na miña escola, pero sabemos cales son as unidades básicas de educación que temos que dar sí ou sí. O sea, non hai alternativa. Vale, eu traballei en 4 tipos de transcripcións e en cada unha desas transcripcións meditei moito porque eu fun alfabetizado musicalmente moi tarde, de adulto, cando xa tiña varios discos publicados e xa dera charlas sobre música e non sabía ler unha partitura. Cando aprendín, convertíme como estos lectores, non, que aprenden de maiores a ler libros e de repente se convierten en lectores compulsivos. Pois eu convertíme nun lector compulsivo e reflexionei moito sobre o tema das transcripcións. O Cancioneiro de Insenga, cando fixen o Cancioneiro de Insenga, había dúas posibilidades, non? En unha transcripción histórica, ou diplomática ou crítica. Eu descartei absolutamente a diplomática por algo que xa decía Bartók: os errores non podes reproducilos unha e outra vez, non? El o decía a respeito das transcripcións, é dicir, se quen canta comete un error, non transcribas o error, porque senón estás repetindo todo o tempo, como se dice, perpetuando un erro, non? Claro, hai que ter moita competencia para decidir o que é un erro e o que non, pero bueno, Bartók a tiña. Entón, co Cancioneiro de Insenga, despois con Ollas de mi país, a cousa estaba clara: transcripción diplomática. No Cancioneiro Cotobade, donde Xavier, o libro que publicou Xavier, donde eu fixen as partituras, decidimos que fose unha transcripción académica. Cando digo académica, refírome, igual non é o termo, eu digo académica, refírome a literal, unha transcripción literal. Unha falsa literalidade. Coñezo moi poucas transcripcións na Galiza verdadeiramente literais. Eu asumo a miña parte de culpa. Non sei se coñecedes o que é a transcripción densa en antropoloxía, o Piscadelo de Goethe, por exemplo, non? Do antropólogo. Pois eses piscadelos non aparecen nas nosas transcripcións, xeralmente. Sei que hai algún caso onde si o teño visto. Hai, por exemplo, transcripcións onde desaparece a pandeira que está tocando e se transcribe só a voz, cando estamos falando dun aparato sonoro que ten que ir xunto, non? No caso da Piscadela de Goethe, eu podo contarvos varios anécdotas. Vou contarvos unha moi rápida que me pasou en Taragoña con unha aboa. Eu estaba transcribindo, o sea, estaba con unha aboa ali con unha grabazón e esta señora estaba sentada así e durante unha hora estivo cantando coplas sin repetir ni unha soa, pero ni unha soa, e cancións diferentes e tal. Cando eu intentaba meter cuchara, non, para dicerlle gustaríame que cantara, sí, despois canto, pero ela seguía co seu repertorio, así todo o tempo. Comezaba a ter problemas neuronais, non sei se era Parkinson ou algo así. Ela estaba moi precavida de que non se lle notase, non? Pero despois tamén me dixo que estaba moi entrenada, porque iba ás excursións estas do Inserso e tal, iba a Fisterra, por exemplo, e tiña demostrado ás súas amigas que podía cantar desde Rianxo hasta Fisterra sen repetir unha copla. Entón estaba entrenadísima e me contaba e non sei que. De repente, o seu home estaba sempre ali nunha esquina mirando para el, enamoradísimo, cunha cara de orgullo total despois de 50 anos de casados. E nunha destas, a única vez que ela mudou a súa ollada, ela estaba ollando para a mesa, así cantando, bla, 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 de repente mira para el e botalle un sorriso. E ele empezou a poñerse todo corado. Eso é o Piscadelo de Goethe.
E iso ten que quedar registrado nunha partitura. É necesario que quede registrado. Todos vivimos esa movida. Todos. Todos nos pusemos vermellos algunha vez con algunha copla que nos botou a muller a que estábamos recollendo, por exemplo. Eso ten que quedar registrado. Outro exemplo de Piscadela de Guer son os aturuxos. Calquera que sexa gaiteiro de oficio, eu o fun e o son. Morrerei sendo gaiteiro de oficio. Sabemos que os aturuxos non son baladís. Os aturuxos fanse, cántanse ou emítense dentro dun repertorio cando estás tocando a gaita no momento exacto para unha función exacta, apelativa, calquera de jack son que se vos poda ocurrir, pero unha función determinada. Entón, eso ten que quedar registrado nunha partitura. Eu dixen isto unha vez no Conservatorio de Lalín, porque estou vendo a Chito aquí, e me veñen a moitas imaxes, eu dixen isto unha vez, e estábamos transcribindo unha melodía que decían algo así como Ei Carballeira, creo que era Ei Carballeira, non sei se te acordas da anécdota, pero bueno. E entón eu dixen, hai que poñer Ei Carballeira na partitura con un asterisco, co que queirades, pero hai que poñelo a pé xusto donde se dixo. E alguén me dixo, isto da sección femenina, isto de Ei Carballeira, que tal? E dixen, home, estamos transcribindo os gaiteiros de Soutelo, moi da sección femenina non sei se eran. Creo que era Ei Carballeira, non me acordo, ou de Lloeixo, ou algo así, de Lloeixo, non me acordo exactamente cual era. Bueno, esas piscadelas debemos incluílas, non? Algo que, bueno, pois non se está facendo. Con Xacinta Landabaz decidimos facer coa Central Folke unha transcripción divulgativa. Claro, éramos tres. Había un profesor da Universidade de Lisboa, estaba unha profesora da Universidade de Extremadura. Foi complicadísimo intentar explicar de que, desde a miña opinión, debíamos facer unha transcripción divulgativa. Que quere ser divulgativa? Bueno, que tens que tomar algunhas, non sei, decisións, non? Para que en determinado momento a partitura resulte máis atractiva ou máis fácil ou máis tal. Por que? Porque estas coleccións teñen o audio. E xa o decía Bartók, donde hai audio, olvídate de todo lo demás. Temos audio, si temos audio, cada maestrillo tiene su librillo, cada un de nós podemos facer unha transcripción diferente, pero aí hai un audio. E para calquera outra cousa está o audio. Ti tes unha guía de lectura, que en este caso, nunha transcripción divulgativa, terías unha guía de lectura, e nada máis, e xa está, e non pasa nada, non? E depois está a transcripción escolar, o CEU, este cancionero do que veño a falaros. Claro, aquí non só tes que tomar decisións de tipo simplificar a partitura, sino que ademais podes tomar algunhas outras decisións de tipo pedagóxico. Cal vai ser a túa nota finalis? Se a túa nota finalis vai a estar feita ou pensando en que vai ser tocado coa flauta, vai ser cantado, claro, é diferente. Se o van a cantar os nenos, non o vas poñer en do. Se o que queres é que toquen coa flauta, pois, claro, igual resulta máis cómodo poñelo en do. Se vas a incluir uns acordes de guitarra, porque hai algún rapaz que sabes que toque a guitarra. Vale, estas son as decisións que temos que tomar. E aquí é onde ven a cuestión unha das cuestións de hoxe, xa que estamos entre escolares, non? Ou cancioneros escolares. Moita xente pode pensar, e eu creo que acabo vos de enseñar 4 exemplos meus, pasei por todo isto, que a descripción densa, literal, é máis complicada que a lixeira, é dicir, a escolar. E é todo o contrario, polo menos desde a miña perspectiva. A transcripción literal pos en xogo, digamos, todos os teus recursos digitais, auditivos, non sei, de todo tipo. Pero é unha transcripción literal. Non tes que decidir demasiadas cousas, máis que coñecer como se escribe unha transcripción literal, dominar o código.
O SEUR é que, o sea, cada partitura son moitas horas, e o digo en serio, de decidir que vas facer. Cal vai ser o albo, por eso puxen esa diana aí. Cal vai ser o albo de esa partitura que estás poñendo. Por eso, para min, a máis complicada sería esa. E outra cousa que quería decir sobre o tema das transcripcións é como eu fago as transcripcións. Por si sirve de contar como é a miña experiencia coa música, si sirve para outras persoas que queran transcribir. Eu non sei se todo o mundo fai igual, pero en certa maneira a min me une esa forma de transcribir cos autores de cancioneiros do pasado, non? Eu o primeiro que fago cando teño que transcribir unha partitura é escoitala 2, 3 veces, hasta que esa partitura está na miña orella. A fago miña, non? Teño esa partitura, podo a cantar, e podo a cantar parecido a como canta a persoa que está aí. Unha vez que fago iso, busco a neurocientífica Susan Rogers, non sei se coñecedes o libro, se non, creo que está ahora nas librerías, debedes lelo, é espectacular, sobre por que nos gustan as músicas. Ela conta algo que lle dixo un músico, estou pendiente do tempo por non pasarme, que lle dixo un músico, lle dicía que hai cancións que se escoitan coa cabeza e hai cancións que se escoitan do colo para baixo. Non podo estar máis en desacordo, non? Aínda que o libro é moi bo e me gusta moito esta historia. É verdad que hai unha parte analítica, unha parte da cabeza, pero eu todas as cancións as teño que escoitar do colo para baixo, senón a mí non me valen. Por exemplo, a que acabamos de cantar agora, menina, para Santo Tomé, a carne de lobo nunca sabe ben. Ese é o meu centro tonal. Eu estou aí. Xa sei cal é, de onde teño que partir. Estou na quinta. É moi fácil. Sol, sol, la, la, sol, sol, sol. Ahora vou fallar. Sol, sol, la, la, sol, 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 la, la, sol. Mi, sol, fa, re, sol, fa, mi. E volvo ao meu centro tonal. Eu teño que sentir iso. E sempre que unha canción me gusta moito e consigo iso, a mí me emociona. Unha vez que sei todo iso, simplemente teño que saber cual é a figuración. Pa, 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 pa. Faría así, non? 4 grupos de 4. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Hai unha rotura de compás. Vale, interiorizo todo iso. Só sei, o podo metabolizar, o teño dentro de min. Vale, pois agora me poño a facer a partitura de oído. De oído, absolutamente. Eso que acabas de facer ahora coas mans, cos xestos e tal, vámolo facer no papel, vámolo poñer no papel. E entón vai ao papel. E unha vez que está no papel, paso de aquí abaixo, aquí arriba. Colles un instrumento, todo o que queiras, adornos, tal, pero xa está o boceto feito. Un pouco que fixo Castro San Pedro coa Alborada de Rosalía de Castro. Primeiro a transcribeu escoitando a Alejandra e cando terminou foi po piano e se puxo a probar a ver se estaba todo ben. Eso é o que debe ser. Primeiro sentir ese material, non? E xa acabo, porque me quedan creo que 10 minutos escasos. O modelo CEUR, o modelo do meu cancioneiro non ten nada que ver con moitas destas experiencias, seguramente. Igual é un pouco diferente de concepto. Quero dicir, eu non salín a facer traballo de campo, eu non salín a recoller para facer un cancioneiro. Eu paseime 20 anos vivindo en Taragoña e cantando cos vellos e cantando cos nenos, aprendendo. É dicir, é un cancioneiro dun aprendizaxe persoal. E esas cancións leveinas á aula. Ve un técnico de cultura polo colexio
e dixo, mira, todo isto que faz de cantar as prosas pola rúa, nas aldeas, non sei que, non podemos levar un libro. Dixen, podemos levar un libro, pero non, o sea, o que vou levar o libro é a miña aprendizaxe e o que eu transmito aos meus rapaces, non? Polo tanto, eu parto de un modelo CEUR, por chamarlo de alguma maneira, que é o meu modelo de entender a educación. Primeiro, unha filosofía reparadora. Igual que sementamos cancións, sementamos árbores, porque o noso bosque ardeu e queimouse. Igual que reforzamos o uso do galego, se reforzamos o uso do galego é porque o castelán nos está amenazando. 4 séculos de apartheid do castelán valeron para que hoxe falemos de literatura culta e de literatura popular. Vale, entón, hai unha filosofía reparadora. Vamos a reparar os daños sufridos. Unha educación de proximidade, é dicir, todo o que aprendemos en esos períodos ten que estar basado en aquelo que vemos, en aquelo que nos rodea. Temos moita sorte de que a nosa parroquia vai desde o nivel, os 0 metros do nivel do mar a 600 metros, en 10 minutos. É dicir, temos nenos de todos os ámbitos posibles, non? Da montaña, da praia. Claro, temos unha educación verdadeiramente, podemos darlle unha educación verdadeiramente rico. Unha educación en comunidade. O folclore é fundamental para iso, para crear comunidade. Non somos parte dunha comunidade de montes, todos os nosos alumnos son comuneiros. Todos o profesorado é comuneiro. Mañán temos unha visita do instituto que ven a visitarnos, son os nenos que nos guía polo monte, e quen lles enseña as cabras, e quen lles enseña os burros, e quen lles ensina tal, porque son comuneiros, son propietarios do terreno que pisan, que é moi importante. O sea, eles son os donos do seu patio escolar, porque é terreno da comunidade. E despois é un acto de resistencia. O 80% dos nosos escolares falan galego e as súas familias. Eso é un acto de resistencia no noso país. A respecto das fontes, xa vos expliquei, eu non fixen un traballo de campo específico, pero evidentemente fixen moito traballo de campo durante estes 20 anos. Visitar moitas aboas, aulas de maiores, os avós da UNED Senior, os que lles daba clase, eu daba clase aos avós e daba clase aos nenos. A unión era perfecta, non? As enquisas durante a pandemia, enviei moitas enquisas ás casas para que fixeran recollas, bueno, un pouco na línea do que viñamos traballando. Indirectas, estudios historiográficos, cancioneiros. A revista escolar, a nosa revista escolar é unha revista que leva 40 anos editándose en Rianxo. É unha pasada. Eu non sei se valoramos aquí no Consello da Cultura, por exemplo, é unha cousa a valorar, non? O poder das revistas escolares, todo o material que hai aí nas revistas escolares. Unha revista seriada que leve 40 anos en un consello, pois non hai moitas. E nos, a través da revista escolar, bueno, vimos aí cantidad de material, discografía, bibliografía, etc. E xa para rematar, por non pasarme do tempo, o noso cancionero ten unha parte de papel e ten unha parte digital. Todo o que está no papel ten unha explicación en digital, audios e demais. E o último, e tamén a respecto do que falaba a presidenta do Consello, nos estamos a transcrever a nosa paisaxe sonora. Pareceme fundamental. Os nenos salen á rúa, salen ao patio da escola e escoitan voces, escoitan diferentes acentos, os nenos do Araño que falan completamente diferente aos nenos de Taragoña, os de Buía que falan con ese aspirado maravilloso tal, pero tamén escoitan a natureza, e a natureza tamén é transcribible. Nos transcribimos, por exemplo, aos paxaros, estamos coa rula turca, o ferreiriño e demais, dan notas que son perfectamente transcribibles, porque son notas. É dicir, son notas musicales. E estes paxaros son rítmicos, hai moitos paxaros que non o son. E, ademais, esta rula é turca. Apareceu en Galicia nos anos 60. Quedouse a vivir. A rula autóctona galega transmigra todos os anos. Pasa a mitade do ano fora da Galicia e outra mitade aquí. Pero esta quedouse a vivir e a traballar na Galiza.
e a falarnos todos os días e a despertarnos pola mañá. Eu teño unha rula que me desperta todas as mañás e é moi fácil de transcribir. E ademais é monógama. Ten unha única parella durante toda a súa vida. Por eso quería terminar con esa copla de Rosalía, e esta moi pequena, pero que di a rula que viudou, xurou de non ser casada, nin pousar en ramo verde, nin beber en auga clara. É dizer, os paisanos galegos, analfabetos, como decimos, da época de Rosalía, só o 4% das mulleres podían ler e escribir, o 4%, que se nos esquece moitas veces, cantaban esas cousas e describían a natureza. E para rematar, xa, o definitivo, Rosalía, pensade, incluiu coplas tradicionais no primeiro libro escrito íntegramente en galego. É dizer, as glosas que están ao principio dos cantares gallegos son cantigas tradicionais galegas. Cando ela fixo iso, fixo un acto de xenerosidade inmenso, que foi a de facernos a todos os galegos e galegas coautores e coautoras do primeiro libro escrito exclusivamente en galego. Eso é flipante, absolutamente. Ela uniu a literatura culta de tradición oral coa literatura culta de tradición escrita en un único libro e, ademais, fíxonos a todos coautores dese libro. Obrigado. Non me pasei ni un minuto, Ben, boa tarde, eu son Xavier Groba. Vou a presentar a resto dos relatores. Sí, porque eu despois marcho. Vale. Salvo por alá. Pepe, esa zanfona aí perigo. Pepe. No, agora non. Sí. No, non queda. Non. Deixo a ela só. A zanfona que hai periga. Pois decíamos que, bueno, moitas grazas a todos, a todas. Eu son un dos armadanzas desta xornada, xunto con Chito, con Ramón Piñero Muiña e con Teresa. Meu nome é Xavier Groba, son profe de música no Instituto no IES de 1 de marzo de Bayona. Tamén me dedico á investigación, como moitos dos que estades aquí, en especial do Cancioneiro Xeral de Galicia. Vamos entón a seguir a idea a ter, non? Especializado pois en Castro San Pedro, Ramón de Arana, Juan Montes e todas estes grandes folcloristas de todos os tempos, e tamén, como vades a comprobar agora no traballo que vos vai a presentar Teresa, pois con algunha colección sagravada. No seu día tiven a honra de estudar pois o legado musical de Gustav Heinesen ou as achegas de Antonio Fraguas. Pero estou agora aquí para presentarvos a miña compañeira de estudos. En actualidade estamos coa Fonoteca Escolas Proval, que vos vai a presentar e explicar ela. Ela chamase Teresa Otero da Costa, é natural de Vincios, unha parroquia do concello de Gondomar. É profesora de Xeografía e Historia no Instituto, no ensino secundario público. Estivo destinada en distintos centros. Agora mesmo está no Instituto Santa Irene, en Vigo, ali en Travesas. Mais é importante subliñar que ata fai 2 anos traballaba no Instituto Escolas Proval, que é precisamente onde descubriu, para o seu asombro, a existencia destes fondos que hoxe pois están depositados aquí, no Consello da Cultura Galega, en concreto no Arquivo Sonoro de Galicia. Teresa, aparte de dedicarlle moito tempo ao ensino, moitísimo, podo asegurar que das profesoras que traballan moitísimo. De feito, o seu é vocacional e traballa na ESA, que aínda é máis vocacional, e o fai voluntariamente.
E o fai pois preparando xente que traballa e estuda ao mesmo tempo, con problemáticas sociais importantes, aparte, pois, tamén ten outros ámbitos de acción intelectual, pois relacionadas pois desde a Marcha Mundial das Mulleres, no? Que estiveches implicado durante moitos anos, a Espeleoloxía, no? A presidenta do Club Espeleolóxico Mauso, pois do que tamén formo parte eu e alguén máis dos que estamos aquí presentes, no? Nas nosas aventuras no mundo subterráneo relacionado co patrimonio, e ela está pois apaixonada desde fai moito tempo non só coa historia e a xeografía do país, senón coa literatura de tradición oral, a literatura en concreto relacionada pois coas lendas, co mundo lendario, cos contos. É unha das súas paixóns e deixo vos con ela que vos vai a comentar pois en concreto o mérito que ten coleccións como esta da Fonoteca de Escolas Proval, da que vos vai a comentar ela. Moi ben. Bueno, moitas grazas por ternos convidado e permitirnos organizar esta xornada. Como ben acaba de dicir Xavi Groba, o que atopamos nas escolas Proval nun primeiro momento eran pois unha serie de caixas de cartón con materiais que agora vos vou a explicar un pouco máis polo miúdo, pero que cando empezamos a organizar e a catalogar e un pouco a escoitar o que había ali grabado e o que había escrito, pois superou con moitas creces o que nos pensábamos que podía haber, e de aí a nosa teima. Nun primeiro momento o obxectivo prioritario para nós era a conservación desa colección. E conseguimos que fose donado e traspasado ao Arquivo de Galicia, ao Arquivo Sonoro Galego, e aínda seguimos traballando neste material, xa vos conto agora. Decir que Fonotecas Escolas Proval é a definición que entre Xavi e máis eu pensamos a máis idónea para chamarlle a esta colección tan especial, porque se atopaba nas escolas Proval e recolle todo o traballo feito por Bieito Legaspi, que o tedes aí o segundo na fotografía, e María Xosé González Chamorro, que é a número 6 nesa casa de Trasalba, na excursións cos seus alumnos. Eles fixeron un traballo pedagóxico interxeracional que consistía en gravar as persoas veciñas ou da familia do alumnado, un alumnado que abarcaba dende cuarto da ESO hasta os ciclos medios de FP, porque o instituto no seu tempo, ainda hoxe en día, ten ciclos de FP, e é un traballo que se levou a cabo dende 1994 ata o ano 2000. A idea de María Xosé e de Bieito era que o alumnado empregara, aí o tedes, un cuestionario fundamental, non? Aquí o tedes desglosado preguntas a preguntas, pero o que nos atopamos nas caixas era isto, todas as preguntas aí comprimidas en un DIN A4 apaisado que tiña pois doble finalidade, non? Nun primeiro, a finalidade primeira era pôr en contacto o alumnado coa materia que ian a ter que recoller, e ao segundo tamén que lle servira de guión. Xa veremos despois como para nós o cuestionario, si ben puido ser útil nun primeiro momento, en algúns casos tamén o seu uso foi terrible, porque xa vos contaré. A documentación que temos na Fonoteca Escolas Proval está composta por grabacións en fita casete, que a súa vez tiñan que ser transcritas. María Xosé e Bieito consideraban que o alumnado tamén tiña que traballar nesas transcripcións e deixar, polo tanto, os dous rexistros, o sonoro máis
o escrito. Dentro do escrito, así como sonoro maravilloso, dentro do escrito atopamos pois material de todo tipo. Hai transcripcións moi ben feitas e hai outras que son terribles. Non teñen nada que ver co que recolla cintas, está feito por alumnado, non? De entre, pois, 13 hasta os 17 anos, non? O que sí, moitas destas transcripcións, como veredes despois, son un corpus aparte dentro da Fonoteca Escolas Probal, porque conservamos material que hoxe en día as grabacións están perdidas. Entón, gracias ás transcripcións, temos coñecemento do que sí estaba grabado aí, non? Bueno, enseguida María Xosé Vieito se deron conta de que o que se estaba recollendo era maravilloso e que tiña un valor moito máis alá da mera práctica pedagóxica e decidiron ir guardando todo en un arquivo. De feito, no ano 2000-2001 crearon un seminario permanente onde participaba tamén outro profesorado do centro, a profesora de música Ángeles Bouzó, o profesor de economía Manuel Lado e máis profesorado do Departamento de Lingua Galega como Chelo Méndez, e empezaron a organizar, intentaron sistematizar toda a información que estaban recollendo o alumnado e tamén van a empezar a facer algo que atopamos nós nas caixas, que son as cintas recompilatorias sobre temas, non? Pois cintas recopilatorias de lendas, citas recopilatorias de nainas, etc., o sea, por temática, non? Así xa vos vou adiantando un pouco do contido da FEP. O certo é que esas cintas recopilatorias, en algúns casos, recollen grabacións que xa existen, pero en algúns casos aparecen grabacións das que non conservamos a original. E incluso en algúns casos están mellor gravadas porque se lles quitou o son de fondo, etc. E por iso as conservamos en un lote aparte dentro da clasificación que fixemos para a FEP, non? Eles empezaron a facer ese traballo de catalogación, de ordenación, de sistematización, pero, por desgraza, non puderon rematalo pola enfermidade e o pasamento de María Xosé González Chamorro en marzo de 2018. O arquivo quedou aí parado. Foi o ano no que eu ingresei no instituto e, claro, estaba traballando no equipo de normalización lingüística. Sabedes que toda a xente que temos así un pouco de inquedanza polo idioma e por facer actividades culturais e dinamizar un pouco os centros nese terreno, pois nos metemos nos departamentos de normalización lingüística e aí é onde eu flipei, porque vin aquelas cantidade de caixas de cintas que temos, pois atopamos así, material aí almacenado. Aí foi cando, falando con Xavier Groba, a comezos do curso 2023-2024, xa decidimos pedir permiso ao Departamento de Lingua e Literatura Galega, ao equipo directivo, para simplemente, nun primeiro momento, ver o que había aí e catalogar, ver que podíamos atopar aí. Enseguida xa saltamos á seguinte fase, porque xa empezamos a ver que había cousas estupendas e moi bo material, e entonces empezamos a intentar ordenar, catalogar e ordenar. Unha cousa que tivemos sempre clara dende o comezo, vouvos a decir que, vouvos a enumerar unha serie de traballos que fomos facendo en torno á colección, pero que non son traballos consecutivos, é dicir, non empezamos primeiro cunha cousa, non somos tan ordenados. Somos moi ordenados e moi sistemáticos á hora de organizar o material, pero claro, as dúbidas íannos asaltando e o material que atopábamos pois tamén nos iba un pouco como abrumando, non? Porque ao principio nunca pensamos que pudera haber tal cantidade e tal variedade e tan boa calidade tamén do material que aí se atopaba.
empezamos, podemos decir que empezamos a ordenar e intentar cotexar o que había con rexistro sonoro e o que había co rexistro transcrito, non? Estaban emparellados, entón aí empezar a emparellar. Sorpresa, non todo grabado ten a súa transcripción, non todo transcrito ten grabado e hai grabacións que non teñen. E que as cintas estaban numeradas nun primeiro momento, tamén atopamos eso, pero moitas numeracións estaban repetidas, non había unha serie, a numeración da cinta non correspondía co traballo transcrito, bueno, entonces aí foi cando nos puxemos, aí vedes, bueno, aí tedes unha fotografía de como estaba o estado das cintas, empezamos a facer lotes, había un primeiro lote numerado, que foi o que conservamos, que vai do rexistro número 1 ao rexistro 73, a partir do rexistro 74 xa nos tiramos pola nosa conta, porque tamén unha das cousas que nos dimos conta é que non había un criterio nesas 73 cintas clasificadas. O sea, seguramente eles empezaron a seriar, non, do 1 ao 73 e despois pararon, e iso foi o que nos transmitiu tamén Bieito. Bueno, vedes aí que os traballos transcritos son unha preciosidade, o sea, tedes no programa desta xornada pois algunhas das portadas debuxadas a man, coloreadas, a mí me parece dunha riqueza tremenda, non? Incluso para a historia da pedagogía, que tamén, non? Hai que traballar neso. Bueno, nesta ordenación atopamos fitas, minifitas casete, temos aí un lote da cinta 203 a 211, 9 fitas mini casete que bueno, as diferenciamos dentro da FEP. Tamén temos esas citas recopilatorias das que vos falaba antes, do 212 a 222, 11 fitas recopilatorias, e despois atopamos outro lote de citas que non están feitas polo alumnado, senón que están feitas es proceso por María Xosé González Chamorro nunha investigación que ela levou xunto co profesor de Xeografía e Historia Carlos Meixomé, que sabedes que é especialista en memoria histórica e en historia contemporánea, non? Eles, o obxectivo de facer desas grabacións era ter as testemunhas das persoas que asistiran ás escolas Proval, porque unha cousa que non vos contei é que o instituto está enclavado nunha antiga escola de indianos, o sea, dende 1909 a 1936 funcionou como escuelas pro Valle Miñor, no? Que foi unha escola, unha institución fundada pola Hermandade de Emigrantes do Val Miñor en Argentina. Bueno, entonces, aínda quedaban persoas vivas, eles querían recoller esa memoria e, de feito, celebraron un centenario, o primeiro centenario das escolas Proval, pois que hai unha publicación sobre ese congreso e feito polo Instituto de Estudos Miñoranos, e, bueno, eles recopilaron pois esas grabacións e nos como os atopamos dentro de todo o lote que tiña as caixas que había aí, non as segregamos. Entendemos que están dentro da colección FEP e así se quedaron, simplemente que as diferenciamos. E a partir do rexistro 241 en adiante hasta o 320, deixámoslos para siglar todos os traballos que son escritos, pero que non teñen audio parello. Bueno, aí xa as cintas empezan a estar ordenadiñas, xa iso foi setembro de 2024, e aí xa a nosa teima ia para buscar o depósito que tiñamos que atopar, non? Que non somente a conservación, senón que tamén se permitira o uso deste material con posterioridade e que tuvera unhas garantías de conservación. Esa era a nosa teima. Bueno, máis teimas, porque claro, unha vez que te metes nesto parece moi fácil, que só é ordenar, pero empezamos a ter problemas cas transcripcións. Queríamos transcribirnos porque había material grabado que non estaba ben transcrito e non vos vou a contar todo o proceso, simplemente decirvos que lle dimos moitas voltas porque a variedade fonética, lingüística, eu que sei, iso
é de tolos, o sea, non podes decidir fago isto con este fonema, é moi complicado. Entonces tiramos polo camiño máis fácil, que foi falar con Bieito e ver o que xa estaban, como estaban facendo eles, e foi o que collimos, o sea, transcribir o máis literal posible, usando pois o AGH para geada, sin diferenciar tipos de geadas, ou cedillas para o seseo, e metimos entre paréntesis todos aqueles anacos de audio que son inaudibles por ruído ou porque non se entende o que se está dicindo, é imposible. E tamén unha licencia así que nos toma... as palabras que aparecen en castelán as conservamos, simplemente as pomos en cursiva, non traducimos, e unha licencia que nos tomamos é evitar citar os nomes das persoas que están relacionadas con algún aspecto delicado. Aspecto delicado quere decir que unha señora fulana de María González que é bruxa, ou que veu mortos, ou que estuvo co acompañamento, ou, bueno, algo delicado, por así decirlo, non? Entonces, aí decidimos que o que nos interesa é o dato e non a persoa, sobre todo porque no Valmiñor sí que a xente autóctona sí que nos coñecemos todas e todos, non? Entonces, bueno, un pouco protexer eso. No caso da transcripción musical, aquí vos poño a decisión, esa foi a decisión de Xavier Groba, evidentemente, eu de música non sei nada, aprecio a moitísimo, é unha das artes máis maravillosas que hai no mundo, pero non entendo nada. Entonces, bueno, decidiu usar a clave de sol, moi sinxela, usar nas partituras as barras e simplificar moito a melodía para non facer algo complicado. Incluso el, como profesor de música, pois entende que a transcripción musical ten que ser idónea para poder levarse ou desempeñarse con un nivel de solfexo de cuarto da ESO ou de primeiro de bacharelato, non? O sea, non complicar moito esas cousas. Bueno, vos a por... Queríamos por esta, que é tan bonita, que é unha naina. Mi niño tan su niño, tan la niña de dormir, en un hoyo cerrado, otro no podrá abrir. Durme, meu durinho, que tenho que ir pra fazenda, a avó está fiándola, e o pai cuidado na feira. Meu menino, minha joia, durme que tens muito sono. Se não dormes, meu menino, vou te chamar o raposo. Arroró, meu nenho, arroró, meu sol, arroró na quinha do meu coração. Bueno, creo que ahí está. Vale. Ben, se seguimos coa FEP, o entre os datos e os contidos que atopamos, bueno, pois vamos a empezar con datos, decirvos que a representatividade que ten a FEP no entorno do Valmiñor, que son 3 concellos bastante poboados dende sempre, inmensa, non? Temos que decir tamén que o Valmiñor non foi unha zona moi estudada no mundo da musicoloxía nin da antropoloxía, por ser considerada unha zona moi pegada a Vigo, unha zona moi moderna. Entonces, parecía ser que a xente do Valmiñor non éramos o suficientemente enxebres como para suscitar esa... Bueno, iso é porque non pasaban por ali, sí que éramos. Sí que éramos. De feito, a FEP o demostra, non? A riqueza inmensa. Bueno, temos, aí vos poño, están representadas todas as parroquias de todos os concellos,
que sabedes, hai concello, bueno, as parroquias son bastantes, pero non somente as do Valmiñor, sino tamén, claro, como o alumnado que temos no Valmiñor, pois ten avós e aboas desperdigados por lo entorno, pois Salceda de Caselas, Porriño, Mos, etc. Pero tamén xente de fora, incluso, que se trasladou a vivir ao Valmiñor, pois xente de Lugo, xente de Pontevedra, que se trasladou ali pois, por matrimonio e demais. En canto ao xénero, neste tipo de traballos abundan sempre as persoas entrevistadas, abundan as mulleres, teñen moitísima presencia, vou rápido que xa me están dicindo, e vedes aí os anos de realización das grabacións. Vale, atopamos 2 cintas antes do 1994 e 15 cintas posteriores. Con todo, para nós, este é o marco cronolóxico máis importante que cando se fai a maioría das grabacións. Bueno, aí tedes o xénero e as idades. Bueno, unha das maravillas que ten esta Fonoteca Escolas Probale, que ao estar feita entre 1994 e 2000, contamos con moitísimas persoas nadas antes de 1936. Aí, para nós, é importantísimo. De feito, xa vos adianto que unha das conclusións ás que chegamos, da importancia que ten esta colección, é que se pode ver perfectamente os cambios culturais e os procesos, tanto no idioma como nas maneiras de contar, como nas maneiras de transmitir, dende as persoas nadas antes da Guerra Civil as persoas dos anos 40 ou as situacións que se viviron nos anos 40, como xa vai cambiando o discurso e a cultura nos anos 50 e 60 e como tamén repercute na cultura galega moito a introdución de elementos migrantes, de xente que retorna ao Valmiñor ou ben xente que ven de fora. Tamén temos ese caso. Ben, outra cousa que vos quería contar, bueno, isto xa é a felicidade plena, porque isto xa é setembro de 2024, cando xa tiñamos todo organizado e xa tiñamos a concesión para traelo ao Arquivo Sonoro de Galicia e o día 3 de xaneiro de 2025, cando viñemos a esta casa a depositar todo o material. Unha felicidade. Decirvos que contamos sempre co apoio da familia de María Xosé González, aí estedes os seus fillos e o seu home, e sempre atentísimos e emocionadísimos do traballo, claro, non é para menos, do traballo que tiña feito súa nai, e así como a directora do Instituto de Escolas Probal, Pilar Pombo Piai, que en todo momento estuvo atentísima. Bueno, aquí deixavos a foto da asinatura do documento de cesión e queríavos contar tamén, antes de que teño outro audio para porvos, outra das dificultades que atopamos son os cortes. Ahora vos digo. É dicir, é dicir, entre todos os temas que se recollen nos audios, temos tracks, unha cantidade de 4.000 e pico tracks en todo o que hai grabado. Estamos falando de 115 horas, 51 minutos de grabacións de audio. Os tracks soense diferenciar do que ven antes e do que ven despois, porque tocan sempre un mismo tema, o sea, un conto, unha lenda, unha biografía, etc. Pero resulta que hai tracks que, aparte de contar, por exemplo, este das adiviñas. Recordas unha adiviña? Pois sí, vou contar adiviñas de frutos. Esta primeira, encima de ti estoy. Tú mucho te meneas. Yo con el gusto me marcho y tú con la leche te quedas. Pues hai outra, que tamén é de fruto. Dice, al testóculo do ouro teño, por culpa do meu risouro perdín o meu entento. E despois hai outra que é dun fruto, que pano sobre pano, panando o mesmo pano, que non che digo non acepta ser todo ano. E despois ten outra, como é? Espera, frutoso, pero un ano. Por frutoso vai un boicoso. Por detrás dun coto vai un boicoso. Corre que te corre, que a corte pudera meter.
E despois tamén hai Bueno, e despois tamén hai, é dicir, en un track temos sobre adiviñas 6 ou 7 diferentes. Entonces, aí é onde nós queremos decirvos que todos os datos que temos a todo agora tamén son provisionais porque precisamos seguir escoitando e seguir traballando na fonoteca porque é moitísimo o material que temos. Ben, vale, xa para rematar, decir que entre as diferentes temáticas e xéneros que temos destacan oracións. Unha das preguntas que máis nos chamou a atención no cuestionario era que se lle preguntaba ás persoas que sentían pola religión, e ao principio nos chamou moita atención, agora o entendemos. É certo que é moi importante a religión das persoas maiores, entonces aí temos oracións tanto litúrxicas como paralitúrxicas. Nas descricións das vidas de antes aparecen como se reunían os fiadeiros no inverno, como eran as festas despois da cuaresma, como ían as festas, como tamén a parte negativa, a vida da Guerra Civil, os anos 40, e bueno, sobre escapados, agochados, persoas que participaron directamente na Guerra Civil de forma voluntaria ou non. Temos moitísimo material, así como as descricións dos anos da fome e demais. Bueno, tamén temos sobre medio cento de relatos que falan de seres terroríficos como Demo Burlón, o Tártaro, meigallos ou tamén avistamentos de ánimas e fantasmas. Lendas populares sobre un cento, destacando puntos singulares da paisaxe que no Val Miñor son bastantes, nas que habita fauna mitolóxica de todo tipo, o sea, dragóns, mouras, mouros, xanas, serpes, etc. Unha enorme cantidade de contos populares galegos, sobre un par de centos de contos, temos xa controlados. Destacan nos contos os contos de animais que falan entre eles ou animais que falan con persoas. Tamén os curas teñen un gran protagonismo nos contos, sobre todo a súa vida sexual. Meu avó diría que non está hiperrepresentada. Meu avó dicía que era o máis normal, era que os curas tuveran vida sexual, non? Os contos en verso, moitas veces recitados, pero tamén moitas veces cantados. E aí, no do Cantigueiro, temos moitísimo material, desde Nainas, que é ese nome que utiliza María Xosé para falar dos arrolos aos bebés, para cando van a dormir e todo, que nos seguímoslo, o conservamos porque nos parece un nome precioso e pola presencia que teñen na FEP, en torno a 140 nainas. Tamén hai alalás, romances, tanto do romanceiro vello como do romanceiro novo, cantos de labor, cancións de Nadal, panxoliñas ou romances de reis, cantos de entroidos, cantos das festas dos maios, cantos de muiñeiras e cantos de soldados tamén. Ben, simplemente vos quería destacar que cando entregamos o material fixemos unha ficha identificatoria de todo o material que entregamos neste tipo de rexistro, non? Pois pondo o nome da cita, se ten traballo escrito si ou non, como se titula o libro, o documento que ten, quen o recolle e demais. Simplemente tamén apuntar que entre as persoas entrevistadas, as persoas que entrevistaron, o profesorado que se implicou neste proxecto e demais, estamos falando de 1.200 persoas. Entonces, bueno, nos parece un elemento pedagóxico moi potente e de conservación da cultura galega tamén. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, Teresa. Como vedes, achegueime rapidamente para presionala e esqueceu comentar que este traballo temos a pretensión, a ilusión de velo editado. Somos do século XIX, queremos velo editado en papel, co cal sabemos que vai a ser moi difícil, pero o primeiro chanzo foi dado xa
un par de meses a revista de Estudios Miñoráns, que é a revista do Instituto de Estudos Miñoráns, unha institución clave no panorama non só do Valmiñor, senón penso, de todo o país, no? De toda Galiza, a prol da paisaxe, da cultura, bueno, en fin, o Instituto de Estudios Miñoráns publica regularmente a súa revista, a REM, e no volumen deste ano, que saiu do prelo fai escasamente un mes e medio, publicanos a petición deles, ademais, porque tanto María Xosé González Chamorro como Bieito Legaspi foron colaboradores no seu día de moitas actividades que se facían no Instituto de Estudios Miñoráns, solicitáronos e nos aceptamos de moi boa gana facer a primeira publicación sobre esta fonoteca, e a tedes non só en formato papel, senón o que hoxe en día pois parece que é máis importante, en breve contan con difundila pola internet. E iso foi o que deixou Teresa por contarvos. E en este preciso momento habría que facer unha parada, mas como son as 6:15, non sei se esa parada, penso que sí, non? Que aínda que tan só sexa 5 ou 10 minutos, regresamos, diga? 5 minutos, sí? Ben, pois nos din que entón 5 minutos pois para estirar as pernas e regresamos.
Ben, entón, retomamos, agardamos polos máis... Don din don dan. Señoras, señores do público, don din don dan. Sí, damos xa. Ben, pois nada, deixándonos de bromas. Vamos a continuar entón a xornada coñecendo outro proxecto interesantísimo, neste caso co alumnado de educación infantil e primaria, e de secundaria tamén, porque é un CPI, un centro integrado. E para iso temos con nós a profesora María Carmen Fernández Vázquez. Ela é natural do Concello de Boborás, aínda que residente no Carballiño. Traballa na escola de CEA dende fai 23 anos. Antes estivo destinada nas escolas públicas de Pontareas, de Viana do Bolo, en Ourense tamén. Vainos a contar o proxecto que levan desenvolvendo ela como coordinadora do equipo de normalización lingüística e os seus colegas do instituto, algúns deles aquí presentes. Vainos a contar o proxecto, un proxecto que xa foi, pero que continúa sendo, porque neste ano, como nos vai a contar, desde o ano 2025, pois un pouco o ronsel de todas as grandes festividades relacionadas coas cantareiras do ano pasado, retomaron o proxecto, un proxecto, ademais, que está vinculado con Ponte nas Ondas, outra das grandes iniciativas pedagóxicas relacionadas en boa medida pois co patrimonio inmaterial, o patrimonio intangible galego, e a Escola de CEA, pois, como nos vai a contar, está relacionada pois con esta iniciativa tan interesante de Ponte nas Ondas. E máis nada, deixo vos con María del Carmen. Tes 20 minutos, non? Sí. Bueno, pois boa tarde a todos. Antes de nada, pois dar as grazas por convidarnos a esta xornada, da que me estou levando un gratísimo da que me vou levar un gratísimo recordo, sin duda, porque me tocou aquí lidiar con unhas persoas das que aprendín moito e estou aprendendo e descubrir que como nós se están facendo este tipo de recollidas nos centros cando nos estamos queixando cada día de que cada día temos máis carga, ver que se están facendo estas cousas. O noso, bueno, xa veredes agora que é unha cousiña de andar pola casa. Eu son profe de infantil, metinme en este barullo porque sí que era un tema que sempre me apaixoou. Eu vivín sempre nunha aldea e teño recordo de miña nai cantando, a veciña do lado cantando, pois se ela estaba lavando os platos, pois cantaba, se iban a facer outras tarefas, elas cantaban, bueno, teño ese recordo. Entón, en min sempre quedou un pouquiño aí o run ese. E, bueno, antes de nada, xa vos dixo, bueno, agora na presentación, eu son mestra de infantil, levo moito tempo adicándome a isto, e o proxecto aparece, bueno, eu tiña feito pequenas recollidas e facemos a diario, traballamos por proxectos, pois recoller adiviñas ou recoller cantigas que cantan as mamás ou xogos ou tal. Pero un traballo así deste volume, en realidad, cando xurde, é o ano que me propoñen a min para ser coordinadora do EDL, que agora xa non son, despois estuvo o Xico e agora está outra chica, pero bueno, o proxecto sigue aí e seguimos dando un pouquiño de forma. Entón, cando teño esa posibilidade, aventúrome a este tipo de traballos que se parecen ao principio sinxelos, dis, vou facer isto, pero non se sabe nunca a repercusión que vai ter, ou como vai funcionar, ou como vai responder a xente.
E neste caso, pois a nosa sorpresa foi moi grata porque lanzamos o globo, implicamos a todo o alumnado, un total de 90 nenos dotados de libretiña e gravadora daquelas. Eu agora cando vía as caixas esas, eu acordábame do noso, porque a primeira parte do traballo, este traballo xurde alá polo 2004. Entón, daquelas, pois, por exemplo, cos móviles é moi fácil, ou mándame un audio, ou mándame tal, ou escríbeme tal, pero daquelas non. Entón, o que fixemos foi dotar de gravadoras, algunhas prestadas, outras que compramos, os nenos levaban, e despois esa transcripción tan perfeccionista e estudiada que vos fixestes, nós non, porque os nenos na casa eran os que despois transcribían a canción que lle cantara a súa avoa, ou a madriña, ou o pai, ou o que fose, vale? Entón, dito isto, e antes de seguir co proxecto, porque non quero que se me olvide, decía antes Xavier, non? Orxais, que a música petaba aquí no corazón e se sentía e tú te emocionabas. Pois eu estaba comentando agora aos meus compañeiros que eu me emocionei moitísimo agora cando tú puxeches o arrolo ese, porque ese arrolo é o que me cantaba a mí miña nai. Bueno, miña nai cuidou un tempo da miña filla e cantaba esa canción. Entón eu dicía, ai mamá, que canción máis bonita e tal. E pois con esta é que dormías ti. E ora cando escoitei, era esa canción. Pois eu son dunha aldea de Boborás, tú recollíchela en X aldea. Vale, pois en Nigrán, daquela non había nin los 40 principales, nin la cadena 100, nin internet, nin móvil. E esa canción ou esa cantiga pois chegou ali, a min cantáronma, eu cantei a miña filla, aprendina de miña nai, ás veces que la quedaba con ela, cantáballe tal, eu cantei a miña filla e digo, aí creo que onde reside verdadeiramente o valor que ten isto. A sabeduría popular, a forma de vida que tiñan eles, porque a través das cantigas, bueno, trouxemos algún exemplar que deixei por aí, a través das cantigas que nós as clasificamos, bueno, por temáticas, non? Fomos facendo así unha clasificación en 9 temáticas. A parte da oralidade e da musicalidade que teñan e tal, dan moitísima información, porque aí se sabe como eran as mulleres de Cotelas, pois que con quen querían bailar os homes de Barrán, pois a que se dedicaban os de tal sitio, que festas celebraban no outro, que canto tempo duraba a fornada, quero decir, que a través da música e destas cantigas que eles cantaban e iban trasladando ou facendo herdar a outras persoas, se coñece tamén a un pobo, non? E esa é, en realidade, a nosa identidade, que está moitas veces recollida en este tipo de cousiñas. Entón, dito isto, e pasado o sofoco ese que pasei, que me tuve que emocionar un pouco, porque, bueno, miña nai xa non está, e me emocionei un pouco, dito isto, vou vos poñer, porque así nos relaxamos todos un pouquiño, nos fixemos, bueno, a recollida esa que vos comentaba antes, que as gravadoras e as libretiñas e tal, en ese momento, no 2004, pero despois, bueno, aí houve unhas turbulencias que nós non contábamos con tanta cousa, despois chegou moitísima e nos xuntamos con máis de 600 cantigas. E claro, entre a coordinadora, máis a profe de galego, máis a directora, máis todo o profesorado que boamente se quería quedar polas tardes a facer aquel traballo que fora totalmente de campo, feito polos nenos e tal, nos metemos a esta tarefa, que era clasificalas, correxilas, bueno, metelas a ordenador, facer unha base de datos tratando a información esa. E cando van chegando, e vemos que chegamos a 600 cantigas, moitas había repetidas, claro, pero 600 eran o número exacto que conseguimos, ou 600 e pico, dixemos, Dios, e agora, que facemos con isto?
Porque a xente, cando lle vas pedir algo desto, a xente maior é como cando che di tua avoa, mira, nena, garda isto como se fora ouro en paño, porque tal. Pois a xente maior reacciona así. Cando tú lle pides que te conten algo de unha lenda, un refrán, unha cantiga ou tal, eles dónano como se fose unha pedra preciosa. E eu penso que eles o fan coa idea de que nós o conservemos e de que nós o tratemos ben, e se podemos espallalo, se podemos conservalo ou transmitilo, moito mellor. Pero eles sempre o fan con esa idea, penso. Entón, o feito de que nós vivamos, o noso centro é un centro totalmente rural, vivimos, pois como decía antes, se falaba antes na presentación, que é difícil explicarlle a alguén como é o canto dun carro. Pois, por exemplo, aí aparecen moitas cantigas relacionadas cos fornos, os que coñecen Cea, que é onde está o noso cole, sabedes que é mundialmente conocido polo seu pan. Entón, hai moitas de fornos, hai moitas de muiños, que está totalmente relacionado cos fornos, e despois, por suposto, as festas, as satíricas, as de animais e tanta cousa, non? Entón, unha vez que nos chegamos ao punto de ver aquelo todo que había, dixemos, no, isto non pode quedar metido en un caixón pequeno do cole, hai que facer algo con isto. Entón, o que fixemos foi, bueno, darlle forma, o profe de plástica fixo unha portada estupenda, que veredes despois aí, a profe de galego correxía, todos aí veña a elaborar, e cando tuvemos todo o paquete preparado, buscamos axuda, pois que nos poderá facer unha pequeniña publicación desto para que isto non quede así en folios, por aquí perdido no caixón e tal. Bueno, pedimos por aquí, por ali, pero non tuvemos sorte. E tuvemos ainda peor sorte, porque entregamos a copia que supostamente se iba a publicar, a outra copia quedou no cole, en eses momentos houve un incendio, aquelo desapareceu e parou aí a cousa. Anos máis tarde, bueno, pois así, unha conversación desas que tiñamos a veces nas salas de profes, dixeron, pois hai isto aquí, había que facer algo con el e tal. Entón, o que decidimos foi facer digamos, retomar o proxecto, non? E facer unha publicación pequeniña, que con un custe, bueno, a cargo do cole, claro, porque non tuvemos quen non sufragase, e fixemos unha presentación así un poquinho oficial, que hai por aí en internet colgado de que estuvo a tele, saímos na prensa e tal e cual, e esa foi como a segunda parte do noso proxecto, non? Entón, aí era, os nenos recolleran, os maiores donaran a súa sabiduría e eles o que facían era poñerlle voz ao que lle contaran os seus avós ou os seus veciños ou as persoas coas que eles se entrevistaran. Temos que decir que se reflexan recollidas de 3 concellos, que son os que surten de alumnado ao noso cole, que é o Concello de Cea, Piñor e unha parte do Concello de Maside. Entón, aí, en esa segunda fase do proxecto, fixemos unha presentación, que así, para quitar un poquinho de tal, vos vou poñer a ver que donde os nenos lle poñen voz a esas cousas que recolleron dos maiores, esas cousas fermosas. A lúa de Portugal ven a alumbrar a Galicia, que ten amores novos, chegou a noticia. Ei, dirá tú na barrán, aunque me poñen cancelas. Tamén se me vai o tempo en abrir e cerrar nelas. As mociñas de mantras, cantelas, unhas hai máis divertidas depois das estrelas.
As mociñas, as da grela, son poucas e chegan ben. Para facer a pandeirada non precisan de ninguén. O lugarciño de Confurco, de lonxe parece vila, xa non foron polos penedos que ten ao lado do río. Aldeiña de Fruíne, de lonxe parece vila, ten unha rosa na entrada e outra rosa na saída. Paxariño gorrión, onde vas facelo niño, na Calvalla de San Pedro, no máis alto ramaliño. Bueno, isto sigue, son como 5 minutos de grabación dese vídeo que nos serviu para a presentación de cando se retomou o proxecto e sí que nos o que fixemos unha vez editado este libriño é facer como un proxecto vivo de traballar con el no cole. Entón, pois as cantigas teñen saído moitas veces nas conmemoracións, por exemplo, no Nadal ou nas letras, ou se coñecedes algo a trayectoria do noso cole, aí celebramos tamén un serán todos os anos por o mes de maio. Entón, aí, pois, algúns artistas fixeron súas algunhas das cantigas que estaban recollidas en este libriño. As panadeiras de Cea do refeixo amarelo, as panadeiras de Cea do refeixo amarelo, pra facer un pan bonito, comen elas o farelo. Pra facer un pan bonito, comen elas o farelo. Son de vales, non o nego. Son de vales, non o nego. Con dicir que son de vales, paseo por onde eu quero. Vale, esta é unha actuación del no noso serán, ese que celebramos, de Gabi Reboredo, pero el sí que incorporou algunhas das cantigas que aparecen aquí, porque despois falando con el, pois el tivera unha avoa ou alguén que vivira en unha aldea de Cea, entón, bueno, fixo as súas e elas leva no seu repertorio e as canta. E entón, quero dicir que o proxecto, aínda que xurde alá polo 2004, é un proxecto que na actualidade sigue vivo, porque se traballa moito sobre el. E o ano pasado, aproveitando, vedes que o título, bueno, aparecía aí antes, o título do proxecto era Cántame e contame a boa, pois o ano pasado, aproveitando o tema das letras galegas, como se comentou antes, o tema dedicado ás cantareiras, pois o que fixemos foi poñer en valor outra vez un pouquiño o proxecto, recuperalo, traballar outra vez sobre el e abrir a segunda parte do proxecto, o Cóntame, que foi, bueno, xa con outra persoa no EDL, que eu agora xa non estou, como se recolleron lendas, neste caso, antes foran cantigas, agora son lendas dos concellos de onde viven os nenos que veñen ao cole. Non vou vos poñer só unha mostra, temos recollidos, estos están todos en internet, na páxina da nosa biblioteca, están recollidos, vou vos poñer unha mostra. Eu son Manuel Fernández Fernández, natural e veciño de Villanfesta. Aquí nacín e aquí hei de morrer se Deus así o permite. Villanfesta é un pobo cargado de historia e tradición, pero ahora mismo
falto de futuro. Situado no colo dun pequeno outeiro que o abriga ao norte, facendo do lugar un sitio agradable para vivir, solleiro e vistoso, unha tafalla natural privilexiada con espectaculares vistas ao mosteiro de Oseira e ao seu val. Vale, describe un pouquiño donde el vive e donde se desenvolve a lenda que despois el conta, como podedes apreciar o método de recollida desto xa non ten nada que ver co método de recollida que empregamos cando foi o das cantigas, vale? Aquí se lles pedía aos nenos... Ao contrario, levámoslo con resignación e hasta con bo humor. O meu é o Mourán. Este apelativo estendeuse por varios povos da parroquia de Oseira e incluso dos alrededores. Prevalece na actualidade na Aspa, en Betar, na Ventela, en Cazurraque, en varios sitios. Cada leira, cada parcela, cada curruncho ten o seu nome propio. O bo destas recollidas é o xenerosa que é a xente. Entón, tú vas pensando que che van falar de, pois, eso, a lenda a que nos conta el, pero antes adornan todo tamén onde son, o que había aquí, cantas persoas vivían, como se chaman os lameiros, como se chaman as partes da aldea. O sea, é unha riqueza tal a que eles nos transmiten que eu penso que sí que nós, como mestres, aínda que teñamos moitos e moitos traballos aí encima de nós, sí que temos que ter como un pouquiño ou sentir un pouquiño a necesidade de coidar destes tesouros que quizáis máis tarde, o sea, máis pronto que tarde van desaparecendo, porque cada vez nas aldeas hai menos xente, cada vez pois o que se falaba antes o do carro. Agora algún neno dixlle, no, pois escoita o canto do carro, se non sabe nin o que é o carro. Ou lle diz, no, pois pesa máis que a roda dun muiño, pois que non sabe nin que é o muiño nin que tiña unha roda. Entón, todo este tipo de recollidas, de achegamento do noso patrimonio, sí que eu penso que nós, como mestres, que temos a oportunidade de estar en contacto con moitos nenos, e os nenos pois saen do cole e van ás súas casas e van ás casas dos veciños, e sí que temos como que sentir esa necesidade de axudar un pouquiño a recoller e a agardar para que non se perda. E se podemos espallalo despois, pois moito mellor, seguir traballando con el, como decía Orxais antes, pois saber que vimos de aí, saber que eles, a maioría, por exemplo, dos nosos, son de tradición panadeira, entón, que polo menos eles sepan ou saiban que a súa cultura ten un fundamento que arranca daí, e que deben conservalo e que eso vai ser o que os faga únicos cando vayan a Taragoña, por exemplo, non? Que lles falen aí no voso cole pois de algo que haxa aí, pois eles leven con orgullo, pois non, nós ali fais o mellor pan, pois meu avó era panadeiro, ou iban buscar o millo a tal sitio, ou íbamos moer a outro sitio. Entón, creo que sí que eso, nós como mestres o podemos facer, e creo que, visto que vin hoxe, se fan cousas maravillosas. O noso é un proxecto moi de andar por a casa. Eu sou mestra de infantil, entón estou como moi habituada a falar a nenos pequenos e non a este público así tan experto que escoitei hoxe. Entón digo, agora vou eu aí con o noso libretillo pero claro, nós deste libretillo estamos moi orgullosos porque foi un traballo de moito tempo e aparte pois que aquí se recolle moito sentimento e moito saber que o temos aí guardado como un tesouro no noso cole. Entón, despois deses intentos de publicación que vos decía, non houbo sorte, fixemos isto, nos quedamos con isto, e aí o temos para quen o queira ollar colgado en digital, que está digitalizado o libro, podedes velo, podedes ver as cantigas tamén, ou entrar á páxina do cole, que aí están as lendas todas colgadas, e, como vos dicía antes, escoitando as lendas ou as cantigas, poderedes coñecer mellor todo o que a nosa contorna
e a tradición e os costumes e o que nos envolve e o que nos dá personalidade ali a nós. E, non sei, quería vos ler unha cousa moi bonita que, bueno, o libro este conseguimos que fixera o prólogo na primeira edición, cando tiñamos preparado para editar o libriño, nos puxéramos en contacto con Xosé Carlos Caneiro, que estuvera ali no cole facía uns anos antes, e a xente se acordaba moito del porque formou un equipo de fútbol no cole e levaba os nenos a xogar fora e tal. Entón, cando falamos así de un profe que fora representativo, que a xente se acordase del, que fixese algunha cousa por a que os nenos falasen del e tal, nos puxemos en contacto con el, sí, bueno, encantado, e nos fixo un prólogo que eu por aí deixei algún libriño destes, moi bonito. Entón, se me permitides para acabar, que non sei se teño tempo ou xa acabei, vou vos ler só 2 fragmentos do prólogo que reflexa algo do que se falou antes xa en outras intervencións e con eso remato, vale? Bueno, empeza a expoñer porque o fixo, os recordos que tiña do pobo e tal e cual, bueno, e despois en un párrafo di: a identidade do ser humano está na súa arte. A arte é quen nos conta, quen nos define máis alá das apariencias e os seus enganos. Algo que comentaches ti. A escultura, a pintura, a arquitectura, a literatura, o cine, a música, e non só a música culta, tamén a música popular, a auténtica, esa que levan gravada en cada rima estas cantigas da terra de Cea. Falo da cultura inmaterial, instalada nas veas do noso pobo, a que corre de fiadeiro en fiadeiro, de festa en festa, de santo en santo. Esta vai escrita neste libro, imprescindible e xa para nós imborrable. É un párrafo do que falo sempre porque me parece que reflexa moito o sentir do que nós lle pedíamos cando lle pedimos a súa colaboración. E despois, en outro párrafo máis abaixo, dice: é o cantigueiro do Colexio de Cea e será por sempre frutífero, ou sexa, que dará froitos, que nos estirará un pouco máis, que nos vai axudar a creer en nós. E nada fin, créanme, isto é o único que precisamos, confiar en nós mesmos para sair adiante, querernos máis, recoñecernos, autoestimarnos, que creo que o que nos pretendemos con este tipo de recollidas e de traballos que se fan en torno á recuperación ou á conservación do patrimonio, o que estamos en realidade queréndonos máis, non? Querendo conservar o que é noso, que non nos lo quiten, que non se perda. Vale, e por último, o último párrafo, e remato xa, e aquí podemos encontrar, fala do libro, non? Aquí podemos encontrar de todo, dende romances coñecidos noutras xeografías. De feito, hai moitos referidos a Portugal, verdad, Paco? En outras xeografías e adaptados á particular idiosincrasia zonal, ata documentos exclusivos e específicos de Cea ou Ourense. E estes últimos son a maioría e quedarían xa por sempre esquecidos se os nenos de Cea e os seus mestres non acometesen esta plausible iniciativa. Creo que estamos no recanto do esquecemento. É dicir, que se non recollemos agora estes anacos da nosa historia, de nós, o noso tempo ha de encargarse de verter area sobre a porta frágil da memoria. O noso patrimonio inmaterial é quen nos define e defende diante das actualidades e a súa globalización. As terras de Cea e as xentes só me queda renderlles homenaxe desta prosa que xa remato. Cando abril, porque se fixera a edición en abril, xusto coincide, cando abril anuncia aquí o tempo da memoria para que o tempo non o borre nunca. E así remata. Eu creo que el entendeu perfectamente o que nós queríamos recoller en esta publicación e reflexa perfectamente con palabras bonitas o que nós queríamos transmitir tamén. E con isto, pois, me despido hasta... Espero que vos gustase.
Moitas grazas. Ben, pois imos a co cuarto relatorio da xornada de hoxe. E para isto, para esta cuarta intervención, contamos con un dos grandes da cultura do país, co señor don Francisco Fernández Rei, natural de Cefiñás, de Cambados, catedrático OSESA emérito da Universidade de Santiago de Compostela, catedrático de Filoloxía Románica. Comezou a súa andaina académica no ano 1974 estudando Filoloxía Románica na casa, na propia Universidade de Compostela. E tamén desde 1973 pois é investigador do Instituto da Lingua Galega, formando parte dos equipos que traballaron e que siguen traballando tanto no seu día no Atlas Lingüístico Galego, da que emanou en boa parte, se non me equivoco, a normativa actual do galego, coa lei de 1988, mas tamén outro tipo de equipos de traballo, entre eles moi especialmente para ser nomeado aquí hoxe o Arquivo do Galego Oral. As achegas, as súas investigacións, as súas contribucións non só bibliográficas son enormes, son grandes tanto en número como en calidade. Eu penso que destacaría que forma parte do plenario do Consello da Cultura Galega, xa que estamos aquí. Tamén é membro do padroado do Museo do Pobo Galego, numerario da Real Academia Galega, donde traballa nos seminarios de lexicografía e de terminoloxía. É dicir, estamos ante unha persoa que é chamada aquí non tanto polo seu currículum coñecido, sino por parte do descoñecido, que supoño que terá moitísimo máis. Me refiro en concreto a que foi un dos profesores que tiveron outros profesores. Estamos falando de unha época, 1979-1985, onde o país precisaba de novos docentes para o galego, por fin incorporado de xeito oficial nos currículums tanto de primaria como de secundaria, e moito profesorado con unha palabra fea, pero que daquela estaba de moda, que era reciclado, profesorado reciclado, ben fea a palabra, pero sintomático do que acontecía, o que facía falta. Profesionais da docencia dedicados pois á lingua castelá, moitos deles, ou a outra filoloxía, ou a outras materias, e que eran formados para ser profesores tanto de ensino primario como de secundario, dende unha colaboración, nos conta el, coa Universidade de Santiago de Compostela, a Xunta de Galicia, que é a primeira Xunta de Galicia dos anos, principios dos anos 80, vainos a contar pois que esa experiencia, unha experiencia que ademais ten o seu arquivo non solamente de interese filolóxico, senón tamén un arquivo que ten moitísimo interese, que é a parte descoñecida, que nos interesou máis que nos contase, relacionado pois coas lendas, cos contos, co romanceiro, co cantigueiro, coa música ou coa cultura mariñeira, de que el tamén é un especialista e gran coñecedor e apaixonado, é unha das súas facetas, entre tantas outras. E máis nada, deixo-vos entón con Francisco Fernández Rei, que, contas con, vamos a poñer generosos 25 minutos. Moitas grazas, Xavier Groba. Estou encantado de estar aquí, sobre todo despois do que precedeu, pero tamén teño que recoñecer que cando hai 2 ou 3 meses Xavier me falou de falar aquí, porque foi entón Santa Marina quen lle falou de min, non lle dixen que non en ningún momento, pero tampouco me entusiasmaba moita idea, porque obrigábame a volver
a 40 e pico anos atrás e andar cun material de 40 e pico anos atrás que xa me quedaba moi longe. Reconozo que é bo volver atrás e ver o moito material que temos no ILGA e non explotado. Pero, bueno, estou encantado. E gracias, Xavier, polas túas palabras e pola túa invitación. Antes de falarvos dos cursos de profesorado de galego que impartiu o ILGA, quero vos falar un pouquiño sobre como naceu o ILGA e, sobre todo, como naceu o ILGA en relación cos cursos de profesorado. Isto que vedes aquí, bueno, isto este libro, Galego 1, ou Gallego 1 ao principio chamábase, foi a presentación formal do Instituto da Lingua Galega cando non existía. O 14 de maio do 71, uns días antes do Día das Letras Galegas, o reitor da Universidade de Santiago, que era un reitor fascista, tu hai que dicilo. O que pasa que a habilidade do que era catedrático do Departamento de Filoloxía Románica, Constantino García, que foi director do ILGA, tivo a habilidade tremenda, como el non era galeguista, era asturiano, a tremenda de conseguir que un reitor fascista, además puxeron así, despois da eclosión da primavera do 101 en Santiago. O sea, as cousas como son. Bueno, ele deixouse embaucar, tu hai que dicilo. E o ILGA non existía, o que existía era un departamento de filoloxía románica que creou isto, que sacou este libro para ensino do galego. Fixadevos, presentes o 14 de maio, tíranse 8.000 exemplares deste pioneiro método galego. En outubro vendeuse a máis da metade. Había realmente unha necesidade deste material. O 26 de xullo do 71 é cando se crea formalmente o que foi o Instituto da Lingua Galega. E crease un padroado. Cales son as funcións deste instituto? Que ia ser un instituto supradepartamental, non do galego. Aí tiña que estar o Departamento do Galego, de Filoloxía Románica, o de Latín e outros departamentos da facultade, tanto de Filoloxía como de Historia. Era a Facultade de Filosofía e Letras daquela. O primeiro fin inmediato era o estudo, a promoción e o cultivo da lingua galega. E a primeira cousa que fixo o ILGA foi precisamente un manual para o ensino do galego, en 3 volumes. Foi o primeiro. Despois tamén tiña como segundo obxectivo a investigación sincrónica da realidade lingüística do galego actual, que é o que levamos facendo desde hai 150 e pico anos. E tiña outras funcións, como esta, a 7ª, formar persoal investigador interesado no campo da lingüística galega e buscar relación entre profesores españois e estranxeiros interesados no galego. O método, aí está, os 3 volumes, Galego 1 no 71, Gallego 2 no 72, Gallego 3 no 74. Oficialmente chamábase Gallego, igual que o instituto se chamaba Instituto da Lingua Gallega, era un pouco para non molestar, non dar pistas. O volumen primeiro estaba redactado en castelán. O volumen segundo, que é un manual tamén con leccións progresivas, tamén está en galego xa, e o terceiro tamén está en galego. O terceiro non ten nada que ver cos anteriores. O sea, se os anteriores é un método de ensino da gramática, por decirlo así, o terceiro é como cuidar o idioma. Aquí son capítulos dedicados aos diferentes sismos, capítulos sobre os varios sobre os hiperenxebrismos ou hipergaleguismos, que foi cos que tivemos que loitar durante os últimos 50 anos. Hoxe ninguén usa hiperenxebrismos, pero hasta hai 50 anos calquera texto está vinzado. Tratábanse tamén os popularismos, os castelanismos, os lusismos e moitos outros sismos. O equipo de redactor, aquí está un deles, Antón Santamarina, foi un dos redactores, os outros foron Couceiro, Ramón Lorenzo, Guillermo Rojo, que eran profesores discípulos de Constantino García. Ben, fixéronse estes volumes para dar cursos de galego, tanto a nivel voluntario nos institutos como tamén a profesorado. Aquí estou me referindo aos anos do 75 para atrás. Aquí temos no instituto, por exemplo, estes 2 escritos. Un é do ano 74 do Instituto de Melide, onde se lle explican, dirixense ao director do ILGA, dicíndolle quen son os profesores que van dar clases de galego, que xa deron galego 1, o galego 2, e ora que o van meter en COU. O da dereita é do Instituto de Cambados,
onde aparecen aí as dúas profesoras que se comprometen a dar clases de galego voluntariamente en quinto e sexto de bacharelato. O sea, rapaces de 15 e 16 anos. Teño moitas máis atas, pero o que me importa aquí é destacarvos que, en principio, neses primeiros anos dos 70, o ILGA en solitario e, sobre todo, en colaboración con asociacións culturais, Amigos da Cultura de Pontevedra, Asociación Cultural de Vigo e outras, dou cursos de galego, tanto a ensinantes como non ensinantes. Eu teño varias atas, unha delas están asinadas por María Vitoria Moreno, esa extremeña a quen se dedicou o Día das Letras Galegas hai uns anos, é unha das que daba estes cursos en nome do ILGA. Teño outra ata na que aparecen en Pontevedra os 15 ou 20 do galego 1, o sea, a iniciación, galego 2, perfeccionamento, era o galego 3 ou 4 personas, 3 cun aprobado e a cuarta cun sobresaliente era o galeguista Avelino Pousa Antelo. Isto é, pois, ata o ano 75-76. A partir do 75, o propio ILGA empezou, en colaboración co ICE, a facer cursos de galego para mestres. Bueno, daquela era profesorado de XB. Eu aquí vou falar de XB porque era todo de XB, desde a famosa Lei Villar-Palasí, que estive en vigor ata o ano 92, con Felipe González, a famosa Lei Villar-Palasí. Bueno, pois empeza o ILGA a colaborar co ICE e o primeiro curso, non sei en que mes do ano, sería no verán, e do ano 75 que no deu foi Antón Santamarina, aquí presente. Entre os seus alumnos do ano 75, pois estaba Paco Martín, o primeiro premio infanto xuvenil, Premio Nacional de Cultura, estaba Valentín Arias, o pai de Xela Arias, un dos pioneiros do ensino en galego e da traducción en galego, estaba Xoán Bavarro, un dos pioneiros do ensino en galego, do material e da literatura infanto xuvenil, etc. etc. Non sei se foi o segundo, pero en setembro dos 76 en C, Bavarro xuntou a todos os mestres da comarca da Costa da Morte e dirixiu o ILGA para que enviara profesores para dar un curso. E os profesores enviados foi Rosario Álvarez, a actual directora do Consello da Cultura, máis eu. Foi dos cursos dos que un garda un recordo imborrable, porque daquela ninguén ia polo papeliño, ninguén. Todo o mundo eran patriotas, eles e elas, xente que quería aprender. O sea, e despois xa, a partir do 77, van ser moitos máis cursos, un pouco por toda Galicia, sempre organizados polo ILGA, pero o ICE estaba un pouco como aval, o sea, o ICE é a universidade. Aquí puxen uns cantos para que vos vexades que non eran só en Santiago, eran en Santiago e en moitos máis sitios. No 77, 78 e 79. No ano 90 hai un cambio grande. No ano 80 estamos na Xunta de Galicia preautonómica. E o primeiro, Antón Santamarina, foi nomeado, el que non é político, pero foi nomeado primeiro subdirector xeral de ensino da lingua galega da Consellería de Educación e Cultura da Xunta preautonómica. Que é o que tuvo que facer? Poñer a andar todo o ensino do galego, tanto no nivel primario e secundario. Iso foi o que se ocupou Antón. Tivo unha axuda inestimable de Xoán Bavarro. É verdad que ao cabo dun ano e pico quedou tan queimado que o deixou. Pero a semente estaba aí. E tamén podo dicilo, porque el nunca o vai dicir, de que o ano e pico que ele estuvo aí non cobrou absolutamente nada. Nada. E gracias aos cartos que ele non cobrou, pudemos dar moitos cursos de galego tamén. Son das cousas que nunca se din, pero eu sei que foi así. Ben, pois estando Antón, el puxo en marcha un sistema de cursos imitando dos cataláns. E, sobre todo, aquí o que importa é o curso de especialización, que se crea por primeira vez. Un curso para mestres, porque neste momento o galego, ahora sí que iba a ter importancia o título. Xa que o que tivese o curso de especialización podía pasar cos cambios que houve mesmo a dar galego nos institutos ou na secundaria, en XB, perdón, na segunda etapa. O sea, polo que podo decir que dei cursos de algúns destes, que había xente patriota e interesada como sempre, e había xente que viña polo papel, pero no bo sentido. Tamén hai que decir que era un sacrificio inmenso, porque era xente que levaba 5 horas de clase cada día e que despois se desplazaba ao mellor unha hora onde había o curso
Eran 60 horas o curso de lingua, eu dei varios de lingua, 40 de literatura, 20 de historia, e despois non sei se eran 20 ou 40 de didáctica da lingua. Pero, bueno, eran moitas horas, era moito sacrificio, e así. Aquí seguimos colaborando ILGA durante uns cantos anos, fixemos unidades para perfeccionamento, porque tamén se daban os de perfeccionamento, fixemos tamén unidades, e a partir, non sei se foi do 82 ou 83, foi cando Padlamel era responsable de política lingüística, que veu o ILGA, eu estaba presente, para ver se lle axudábamos a seguir montando os cursos, e organizamos tamén. Eu supoño que debemos deixar de organizalos no 85. Digo eso porque para preparar o daqui eu non sabía moi ben que coller. Entón, ao final, collín cursos destes de profesorado de EXB das letras A, dos concellos A a E, o sea, desde Abegondo a Estrada, todos eses. Porque coller hasta o final sería imposible. Saíron 39, pero logo dou a casualidade de que antes mirara uns que eu tiña de alumnos meus dos anos 80 da facultade, e entre eles tiña unha grabación, unha da zona de Santiago, pero non sabía exactamente, e outra que era de Baíñas, que era de Vimianzo. Eu pensei máis no B de Baíñas e acabei non metendo para que foron os 40, e logo hai uns días dime conta que Baíñas era de Vimianzo, pero, bueno, é igual. Eu aquí poñemos un esquema dos 40 cursos que eu collín, que xa digo é os que están entre a letra A de Abegondo e a Estrada. Pero é que é moi significativo. Non hai ningún que sea dos 79 para atrás. Quere dicir que non debeuse nos 79 cando empezamos a facer que a xente traballase coa oralidade. E o que si lembro perfectamente é que nun momento dixemos facemos unha escolma de grabacións do Atlas porque acabáramos nos 76 de recorrer todo o dominio lingüístico galego, incluída Asturias, León e Zamora. Fixemos unha escolma de media hora escasa de grabacións das diferentes zonas de Galicia para que no curso de lingua, un apartado, fose escoitar esas grabacións e comentalas. E, lóxicamente, falar máis de grabacións do propio lugar feitas polo alumnado. Eso non hai ningún de antes, polo tanto, os cursos debeu ser nos 79. Cando era, aquí puxen nesto que vedes que pon perfeccionamento ou especialización, é que o alumnado non pon de calé. Eu creo que son de especialización. Creo que son. Porque hai únicamente un que di que é de perfeccionamento. Eu creo que todos estes son de especialización, polo tipo de traballo e demais. A maior parte dos cursos son da Coruña, tamén hai de Pontevedra, e a casualidade é que destes 40 traballos que eu analicei, 10 son de alumnos meus e todos dun curso que dei no 85 aquí en Santiago. O sea, sei que son un porque pon o meu nome, algún, e outros pola corrección dos traballos e a miña letra. Bueno, como vos dicía, explicábamos ya algo as variedades do galego oral, con esa casete. Podo vos dicir que xa despois nos anos 80 andandos e nos 90 primeiros, moitos alumnos meus da facultade, como tiñen que explicar en COU as variedades orais, pedíanme esa casete. Eu fixe moitísimas copias desa casete e mandaba pola miña conta. E despois foi unha sorte que o Consello da Cultura no ano 96 editase a única que hai, unha dialectoloxía do galego oral, pero con audios, que a nosa fala, bloques era a lingüística do galego, que fixemos Carmen Hermida e máis eu. Entón, a partir de aí sí que xa non volvín a facer grabacións de ningún tipo. Esa está na rede. Antes era casi media hora e ahora son 3 horas. Ben, que lle mandábamos facer oralmente? Primeiro é que gravasen, dicirlle, gravades un ou máis informantes. Hai xente que grava unha persoa, hai xente que grava a nai e o fillo, ou dous veciños, ou dous lugares distintos, contrastando. E o tema libre, tema totalmente libre. O sea, eu explicáballe os temas, eu explicáballe a miña experiencia de recorrer Galicia durante máis de 2 anos. Os problemas que eu tiña coa xente a hora de gravar. Tamén era verdade que aquele era un momento máis difícil. E os temas cos que eu facía falar a xente, pero cada un que fixese o que quixese.
Despois tiña que transcribilo e facer un comentario. Nos textos de perfeccionamento vese que un comentario sinxelo, non podías pedir tampouco imposibles. E digo sinxelo porque basicamente indican cales son os dialectalismos e os castelanismos, sin meterse moita fundura. Moitos transcriben e pos poñen a forma estandarizada. E no de especialización xa o nivel xa era máis completo, pedíase moito máis. Tamén é verdade que cando nos cursos de perfeccionamento non había material de apoio que darlle á xente, non había. A partir do 90 sí, porque no ano 90, cando se publicou A Voz Galego, que fixemos Rosario Álvarez, Xosé Xove Meiseu, hai un apartado de etoloxía que o redactei eu, onde eu ali, baseándome no material do Atlas Lingüístico Galego Inédito, fixen a primeira aproximación ao que é o mapa de todas as falas galegas. E aí non solamente publicamos o mapa con áreas e algunhas subáreas, sino tamén moitos mapas da GEA, do SESEO, de moitos outros fenómenos. Por lo tanto, xa había material. E no ano 82 eu publiquei un artigo en Grial, Bloques e lingüísticas do galego, que é o esquelete dunha dialectoloxía que lo publiquei no ano 90. Entón, aquí xa había bastante máis material, aparte do que pudera encontrar a xente. Cal é a utilidade deste corpus, que eu non vou poder dicir aquí cantas grabacións temos, porque non todos os profesores que as fixeron as depositaron no ILGA, pero se hai 40 nas 5 primeiras letras do alfabeto, pois seguramente haberá 150 ou 200. O sea, non tive en vagar, teño que reconocer, para ir miralas. Digo, son todas elas dunha utilidade tremenda, a primeira porque mostran como era o galego hai 40 anos. E as grabacións son moi boas, moi boas. E despois é moi boas para estudiar etnografía, historia, socioloxía, literatura popular, etc. Canto tempo teño, Xavier? Digo porque... Eu por mí un par de horas ou 3, pode seguir. É que ora ben realmente o traballo meu dai das cintas. Poñamos que 10 minutos. Ben, eu lin aos 40 traballos e tomei nota de todos os temas. Eu aquí fagos unha sistematización. O esquema que sigo é, no arquivo do galego oral, temos unha clasificación en 22 ítems, 22 apartados, os grosos, e dentro de cada un deles, pois, subapartados. Eu collín e puxen aquí os temas que hai dentro deses 22, seguindo por orden. A cultura popular, hai bastantes contos, uns de persoas, e moitos de persoas son sempre, o protagonista é o tonto que é menos tonto do que realmente é tonto. Despois de animais, varios do lobo, ou do lobo e a ovella, onde falan os dous, lobo e a ovella, o loro que fala, igual que o home, etc. E algún do raposo non como conto, sino que é a típica historia do raposo, que pillan o raposo e que logo despois andan polas aldeas buscando cartos e demais, non é conto do raposo. Hai moitas cántigas, e máis a xente di cántigas, e moitas coplas. Algúnas son de romaría, non? Por exemplo, hai na romaría da Santa Cruz de Aranga cantan ali varias cantigas. Verdadeira Cruz de Aranga queda sentada na porta mirando por os seus romeiros como lle sobe na costa. Hai varias. Eu aquí simplemente puxen unha mostra. Ou esta outra. E aqueles que andan no baile, ambos me parecen ben, il parece o cu do pote e el o rabo da sartén. Este é o de antes da ulla. Recollemos algúns romances, por exemplo, de Xan Jindán, en Begonte. Xan Jindán quere casarse, non tiña muller buscada, folle facelo amor á filla de túa Xoana, e continua todo por aí. Tamén algúns aguinaldos de reis, aguinaldos poucos. Da regueifa non recollemos ninguna regueifa, pero si é interesante explicando que o que pasaba coa regueifa, que isto é en Baíñas, Vimianzo. Di o informante. Ibas a elas, entonces cantábanas e había o costumbre de cantalas. Un de dentro e outro de fora. Un daqui de riba, chamámoslle nós un de fora e o outro de dentro, e relevábanse uns aos outros. Se cadra cantaba agora un pedazo un, e daqui a un anaco cantaba e outro. E o de fora facían o mismo. E que cantaban? Cantaban uns cara aos outros desvergoncerías. Isto é o que cantaban. Ve coño. Claro, cantareas que lle botaban uns aos outros, a todo o mundo,
e os de dentro, os novios, e despois aló, cando yo perecía, collía un anaco dun molete que é a rejeifa. E daban os cantadores e repartíana. Nombraban de cada lugar seu partilleiro, pe partila, e despois que iba partida daban uns cachiños que era de así, os cachiños pequeniños, e cada un que iba e o que non, do que lugar non iban, se cada iba un ou dous nemais, pa traella nos bolsillo pos outros, pa darllas. Era o conto das rejeifas esas. Eran a luna de miel? Sí, era a luna. Esa era a luna de miel que pasaban. Non pensaban ningunha luna máis que de miel. Ese era o conto das rejeifas. Despois, crenzas e supersticións, que hai un apartado inmenso. Hai moitas que falan de meigas e meigallos. Hai algunha que recollemos que fala da compaña, non da Santa Compaña. Pero, sobre todo, de meigas e meigallos, como é lógico, hai moitas, sea do Maldeollo, sea o que sea. Este é unha de Abegondo, dos 79. Bueno, moitos traballos, sobre todo en perfeccionamento, presentábanos á man, non á máquina. E algún tamén no comezo, pero a letra era moi clariña. Di, sí, antes contaban así moitas cousas das meigas e deso que meigaban as cousas, porque tamén mamá, en paz estea, non sabes que contaban o conto da besta, daquela besta de Novas. Non sabes que tiña unha besta moi boa. Tiñan a besta aquela, tiñan estimada xa logo como unha persona da casa. E resulta que un día foulle levar a auga á besta, leváballe un cubo de auga e fariña e tal, e foronlle levar a auga á besta e ao querer acercarse ao cubo para beber caeu case morta. E houbo, ai Dios mío, e a besta, e que lle pasaría á besta, e que lle pasaría? E a besta non daba o pé nin a perna. Entón deixaron de quedar ali, xa pensaron que estaba morta. E despois hasta outro día, non, e despois o outro día, non si tamén que lles pasou tamén cos bois. Caeronlle tamén, uns máis tamén, caeron, etc. Bueno, pois fala do malollo e demais. Romarías e festas, hai moitas de romarías. Unha de romarías que é interesante é a que fala da Santa Cruz da Aranga, aí no Concello de Aranga, aí cerca de Betanzos. Das festas hai moitas, pero as festas é sobre todo o contraste entre o de antes e o de ora. Hai unha moi interesante que é que nunha parroquia ou nunha aldea así, a novedade era levarlle os satélites, non, como se chaman, os que cantan a Santiago e Lucerito caminando, os tamar, era a novedade, que non lle levaban o conxunto de sempre, levaban os tamara por unha hora. Bueno, como se hoxe levan a panorama, máis ou menos, son así. Entón, son diálogos moi interesantes. Estas hai outras que é un pouco tamén isto, de que as festas de agora non valen nada, e as festas de antes eran unha maravilla. É o de sempre. Pois agora as festas xa non valen nada. Hai tantas salas de festas, tantas, en todos os sitios hai salas de festas. Aquí nada, vas aí. Antes había unhas festas que viña xente de fora, coches, daba justo, pero agora, ai, miña filla, eu non sei en que vai parar. E ainda fun hoxe ao campo, que era festa, vin tan pouquiña xente, e as procesións, que había moitas procesións, agora nin hai procesións, nada, eu non sei, será mellor ou peor. Indo hoxe precisamente, que anduven eu aí nesa festa, había unhas gaitas, e eu recordaba tempos antigos, o sea, di gaitas conscientemente, pero recordaba tempos antigos, doume ganas de bailar, sentín as gaitas, pero despois veo aquele conxunto moderno que non cadra, nestes sitios non cadra para nada. Do Entroido non hai poucas, digo, nesta escolma poucas, pero unha que hai que é moi interesante é do Concello de Crecente, que debe ser ou dunha aldea chamada Quinta ou dunha de Carreira, porque así falan eles, de que os de tal sitio se xuntaban noutro prado con outras. Entre outros, parece moi interesante a figura do marajato, que para eles era dúas persoas, que iban con campanillas e vestidos, claro, con refaixos encarnados, aias de puntiñas, pois enmascarados, vellos, bonitos, é a descripción dun entoido tradicional e como se xuntaban os xente de dúas aldeas. Da lingua, do galego, do desprecio galego, isto foi o único que atopei. Nunha grabación de Begonte, do 85, di unha muller: a nosoutros antes, cando íamos á escuela, pasaron o tempo facéndonos pronunciar as cousas ben, e ríndose de nós, porque dicíamos gallegadas. E iso,
Agora ven esta outra xente que nos volve outra vez co dichoso gallego. En fin, que non sabe un como viva. Da mocidade, hai moitas grabacións, moitas, do liño, e tamén, despois do liño, falan das fiadas, sobre todo polas mozas. Entón, falase moito das diversións das fiadas, e máis algunhas diversións realmente onde as mozas fallas pagar aos mozos. O sea, mandándoos poñer dunha maneira, mandándolle poñer unha especie de estopas pola cara, por tal, e logo prendéndolles lume. O sea, son un pouco violentas, pero son elas, E hai varias así, están ben. Bueno, hai nas fiadas hai historias do moceo nas propias fiadas, pero aquí collín mellor destas outras dúas. O moceo na cociña da casa, todo o mundo sabe que en moitísimos sitios os pais e as avoas estaban de carabina da moza, cando estaba na porta onde fora. E aquí hai unha de veras da estrada que xa o di claramente. Nas festas ibas andando a todas as romerías, se cada 2 kilómetros de distancia cando ibas, acompañada dos pais, e sempre cos pais. E incluso cando tiña o mozo moceando, pois na casiña, na casa, ali na cociña ao lado dos pais. E como este é un diálogo entre unha muller de 60 anos e unha de 20, a de 20 dille, sí, así salían os matrimonios despois. Non me fastidies, home. Que vos conocíades? Botabades, que vos ibades conocer? Botabades 5 anos de mozos e despois, sí, falando detrás da cociña canai e mai la abuela ali mirando. Despois hai outra en Cerdedo, onde o que pregúntalle polas ruadas, que é o nome, a ruada é como foliada, é o nome típico de Forcarei e de por aí. Serán examas de Cerdedo. De feito, Fraguas fixo o discurso de entrada na Academia Galega sobre o serán en Cerdedo. Pero digo, ruada de Forcarei, Cerdedo e demais. Pero pregunta pola ruada, pero a señora non fala de ruada, fala da rúa, di, na rúa dos xoves, na rúa dos domingos, ruada no sentido de foliada. E aquí poño isto porque fala unha moza, non, de como se moceaba nas ruadas. En este caso a moza non era unha labradora, era unha costureira, ou seja, unha señorita. Unha señorita. Por iso os mozos, para cortexala, cantabanlle coplas, non as labradoras, ali, no couso. É dicirle ela mesma, non? Entón cantabanlle coplas como estas. Eu se vou a Vilariño, non vou por pasar a presa, eu se vou a Vilariño, vou pola miña pachesa. Vilariño era a aldea dela. Hei de facer unha ponte coa casca dun pereiriño, para me pasear eu de Covas a Vilariño. Son ben poéticas. Como é lóxico, hai moitísimo material que ten que ver coa agricultura e cos traballos e cos produtos. A do liño, como vos digo, hai moitas grabacións que falan do liño, con esa que é impresionante, non? Todo ese proceso, tanto de semantalo, de empozalo, despois de vagalo, e despois todo o proceso de convertilo, non? Hai moitas. Tamén hai sobre o cultivo do millo e do maínzo, que é o mesmo. Digo, millo é a forma que conocemos casi todos, porque ese veu o produto de América, o maíz, pero desprazou o millo, esa especie de alpiste. Pero noutros sitios non. Na zona todo este de Ferrol, Guitiriz, Aranga, aí o millo chamabanlle paínzo, o millo, o originario. E houve un cruce entre maínzo e paínzo. Por iso os de Aranga falan do maínzo e os de Castroverde falan do millo. Despois hai grabación na que se fala do pan. O pan é o centeo. O sea, para nós é centeo, pero onde realmente hai pan, falan do centeo. O sea, o centeo, o pan. Por iso en Aranga, en Aranga son os dous nomes, pan e centeo. En Begonte falan sempre do pan. Ou aquí mesmo, que fon rozar o monte para plantar pan, etc. E logo actividades no monte, rozar, plantar piñeiros, etc. E logo interesante é non somente ese mundo que se foi, sino tamén un mundo novo, a comezos dos 80, que estaba aí, presente, non? A modernización. O sea, mallábase tradicionalmente co mallo ou co manlle, pero aí tamén aparece a malladora, ou malladoira. Había arado de pau. Eu teño visto arar xente con arado de pau. Cando fixen as enquisas, con arado de pau, tamén con arado de ferro. Pero aquí aparece xa o trator. E logo, tamén na zona de Carballo, pois aparece xa o cultivo, as plantacións de maceiras como investimento para sacar realmente diñeiro.
Logo da parcelaria esta que apareceu que tanta importancia tivo, poñovos isto porque parece unha coña, pero é así. Un labrador falando da parcelaria na zona da Aranga, por Betanzos, di: aquí anduveron os da concentración parcelaria facendo a concentración, pero fixeronla moi mal. Cando a pediron, non a souberon pedir, mezclaron todo. En vez de clasificar iles, meteron a xente a clasificar e houbo barullos, disgustos, xa coas clasificacións. Algún que sabía que unha leira del lle habían dar ao veciño, puxolle moita clasificación para que lle desen moitos puntos e lle desen pouco terreno. E despois houbo quen entregou moito prado e non lle deron prado ningún. E danlle o pago de prado en monte e se cadra penas, cons, rochas. E outros que entregaron moita terra, agora non lles dan terra tamén monte. Hai textos que falan do gando doméstico, non? Das vacas, outros que falan do gando bravo, sobre todo na capelada, a modernización, non? Cortes non de estrumes, senón as novas, ou que o veterinario que insemina a vaca non se leva o bou de parada, o porco. Despois tamén hai unha grabación que collín que me parece moi interesante cando UTECO, cando Franqueira, na provincia de Ourense, creou UTECO, Unión Territorial de Cooperativas Ourensáns, e quinzaron Ourense de granxas de pitos, pois aquí unha persoa explica todo eso. É moi interesante este relato, di: como me chamo, isto dillo aquela entrevista, como me chamo non interesa. Eu son veciño do Pinto e teño unha granxa, esta que está aquí é unha granxa de pitas, de galiñas, pero bueno, pitas en Ourensán, de pitas de por huevos. E como fixen? Pois mira, un día xa cansado de estar ricar terróns, díxeme: coño, aquil de alá puxo unha granxa fai un ano e debe ir ben. Eu non era pola avaricia dos cartos, non obstante, díxeme, e logo eu teño unhas cadelas e non podía facer unha, ande que non teño moitos cartos, pois podía facer, na máis, vamos ver. Entón dixille ao veciño como fixera, canto lle costara, rediola. Costa moitos cartos, pero bueno, puxenme a facela, bueno, pois explica todo, logo xa máis adiante di que o ben que vive agora porque a modernizou, etcétera, etcétera. Xa para ir rematando, quedan un par de minutos. Que se sente aí, é moi descarado. Digo, da viña e os cultivos, a única grabación que hai é en Cambados. Non sei se os que falan son de Cambados mismo ou se son de ali do Solnés, pero sí moi interesante porque é no momento en que o albariño pasou de ter moi pequena produción. Eu son de Cambados. Eu conocí un Cambados cando prácticamente non había albariño, moi pouquiño. Algúns labradores, nos pazos, pero non había. Viviesen nas adegas, a vivir todo ese boom. E aquí falan dos novos inxertos, de como cuidar o chan, de darlle sulfato. Antes dabanlle 2, 3 mal de sulfato. E aquí xa neste momento di 2 ou 3. Hai que dar 10 ou 12. Así que cando colledes albariño, lavade o ben. E os insecticidas, pero bueno, foi un momento en que houve unha modernización moi grande no cultivo. E despois, nas 40 grabacións, só hai 2 do mar. En Galicia temos moita costa e relativamente pouco mar. En parte lóxico. Pois unha das grabacións é de Cambados, que fala da pesca de baixura. Eu collín o final de todo. É máis interesante a outra que puxen despois. Fala nos anos 60 houve unha modernización inmensa na pesca de baixura. Además foi cando desapareceu a vela, desapareceron os barcos de vela, porque todo se motorizou. E nos barcos os que andaban os motores, que andaban a sardiña e o xurel e demais, en vez de andar mirando peixe pola fosforescencia da lúa, pois o que facían era radares e todo, aparellos que lle permitían pescar a vendo nevo e demais, que é un pouco do que fala este aquí. Mas este señor coñezo eu. Bueno, xa morreu. Di, é o final de toda da grabación, di: hoxe hai outra maneira de traballar. O home traballa máis descansado, dorme mellor a bordo, porque aquelo era unha necesidade, claro, e non ia ser ca roupa de aguas posta, pero os de agora din, desde salir do muelle hasta dar a volta, pero os de agora din que non sabían traballar e que eran ás veces uns palanquíns. Palanquín é unha forma moi do salnés, tamén de outros sitios de Galicia, pero moi nosa. É o preguiceiro, o que non fai nada. É o palanquín.
Nada deso, porque os homes aqueles eran duros e traballar. Si, hoxe, os patróns que teñen os vos barcos, collen aqueles barcos, tiñanlle que costar moito traballo traer os peixes á terra, porque ora é moi sabido que teñen os aparatos que lles enseñan. En donde hai pedra, onde hai peixe, teñen que estudiar algo por según largar o aparello, e non van vir co peixe para bordo, pero saben onde hai agua, etc. Bueno, a mecanización. Esta é unha grabación preciosa, é de Cariño, perdón, de Cedeira, porque explica, bueno, aparte de que ten moito léxico mariñeiro auténtico, o sea, o armeiro, a baja de mar, explicando a pesca tradicional, o sea, antes de haber radares e demais, como se pescaba tradicionalmente. Eu podo vos dicir no caso da Ría da Arousa, eu sei por meu pai, que era mariñeiro, antes pescaban, se iban de noite, pois coa fosforescencia, e cando era de día, era vendo cos mascatos e cos carráns. Se andaban os mascatos e os carráns que se tiraban ao peixe, e que había peixe. Entón, os mariñeiros botabanlle raba. A raba é o que houve o gran negocio da raba nos anos 50. Son as ovas de bacallao que traían de Islandia, de Bergen, cortadiñas, mezcladas con farelo, e si collían, pescaban de día. Aquí na parte norte, e tamén pola zona de Fisterra, de día pescaban vendo os golfiños. Os golfiños, os golfiños e as toliñas, como está aí, non? E tamén cos... Bueno, pois aquí fala un pouco desto, di. É un diálogo entre fala a muller e malo home. E di o home, encontrábamos a toliña, ou sea, o delfín, e íbamos atrás dela. Temos ido hasta 10 e 15 horas. E o mellor pillar a toliña e encontrarte unha mar de peixes. Empezar a traballar. Embalábamos e chegábamos aos armeiros. E se o mellor é que, vexo, o mellor o barco ou iba máis adiante e que largaba e temos collido un barco pola coberta dona... Bueno, leo a letra así moi pequenichiña, pero vai todo desto, explicando todo o proceso, e logo na parte máis, nesta outra parte, o que explica é os efectos da nortada. O sea, estar traballando no mar, porque o mariñeiro teñe máis medo ao mar de fondo, non ao mar de mar, que ao mar de vento. O sea, o do mar de vento e o vento está aí e saben como escapar dele. O problema é cando aparece o mar de mar, o mar de fondo, entón que é moito máis peligroso, non? E xa é a derradeira, que me disculpe, bueno, non, vou saltar xa. Bueno, digo, hai tamén cousas que son dos oficios tradicionais, da mina de wolframio falase nunha grabación, esa especie de maná, neste caso da zona de... Aí di que foi un maná durante 2 días, ata que veu unha compañía e se fixo cargo do que da mina. Despois a emigración a Cuba, aparece en varios sitios, a emigración a Buenos Aires, que é interesante, non é tanto o que se fixo en Buenos Aires, senón todo ese proceso previo de buscar cartos para poder mandar o fillo a Buenos Aires. Isto supoño que calquera de vos o ten oído, eu sei, no caso meu ali en Cambados, por exemplo, hai xente que prestaba os cartos, e había que devolver os cartos o día que era, o cabo do ano que fora. Entón había o famoso pacto de retro, o pacto retro, como les decían, non? Que era cando lle había que devolver, pero máis de un non aparecía o día. Así que tamén máis de un ten levado no lombo. O sea, porque apareceu que lle quería levar os cartos, pero non aparecía ali. Entón, non é este caso, se prestan os cartos, pero todo o proceso a dureza, non? De ir xuntando os cartos para logo despois irse a Buenos Aires e traballar do que cada. Neste caso de peón. Tamén se fala de ir a Bilbao. E nos acontecementos da historia hai unha grabación interesante que é sobre Foucellas. Supoño que todos oichedes falar deste guerrilleiro, deste famoso guerrilleiro Foucellas. Pois hai aquí unha persona que fala do encontro con Foucellas e coa súa tropilla. Di, un día, isto é de... O informante é de Abegondo,
viviu ali 60 anos, pero a grabación é recollida a él en Cambre, no 79, di. E un día encontrou a Foucellas, e máis iban outros dous con el, que se paraban na medianía de Grañas, e Grañas divide o río a Lugo e máis aquí a Coruña. E eles, a cuadrilla deles, de Foucellas, xa me vía a mí moitas veces por ali, que viñan e subían aí a veces a Grañas del Son. Pero o muchacho ese un día, colleronlo tamén así ao anoitecer, e dixéronlle: onde vai usted? E eu vou pa taberna. Bueno, hombre, pero usted din que era falangista. Usted diz que tamén é falangista. Sí, e con mucha honra. Derlle unha tunda. Pois sigue. Agora isto sí que é o de paso. Historias de vida varias que hai da vida escrava da xente. E ora, esta é a última de todas. Ora sí que é. Hai unha pena non terela aquí inteira, porque é unha grabación preciosa, que é unha persona de 20 anos e unha persona de 60. Non sei se é nai e neta, nai e filla, evidentemente, para falar do que falan ten que haber bastante familiaridade. E o que fala é a rapaza botándolle en cara a vida esclava que tiveron antes e que non se rebelaran nunca. Entón, ela recoñece que, estando casada, tiña a herdanza dela e que non pudo disfrutar dela, pois porque legalmente non podía, porque era cousa do home. Todo iso que hoxe, sobre todo a xente nova, lle parece un algo imposible, todos o vivimos, que temos certa edad. Entón, este é o final de todo. Perdóname, é que me dá unha pena. Dille a moza, bueno, sí ou sí. Bueno, porque ti pensas en min porque eu son das de antes, non? E as de antes, que claro que eres das de antes. Bueno, dille home sempre, non di muller, di home, claro que eres das de antes. As mulleres das de antes, pois claro, vemos a diferencia, porque a levamos, vivímola, entonces vemos diferencia. Pois precisamente como vivistes, debíades de vivímola cos nosos pais, pero é que despois logo nos modificamos bastante. Depende da compañía que che toque, que se é comprensible ti tamén sabes aguantar. Cando se sabe aguantar mutuamente, iso é o que leva adiante, non é a muller nin o home. Sí, pero mira, son os dous, escoita, son os dous. Escoita, é o que che digo eu. Se ti xa viviches eso, vivíchelo agora, é como viviches, debías te dar conta de diferencia que sí que hai entre home e muller. Debías te dar conta, non? Entonces debías volver pola muller. Non como eu xa vivín así, pois ala, así tamén os outros. Eu volvo pola muller. Volves, sí, volves. Volvo pola muller. Eu neste caso de que lle tiñan que dar un valor que o ten, porque xa empezando porque é a nai da humanidade, e despois darlle esa importancia de que fora dona do dela, do que herdou dos seus pais, que pudera facer con el o que quixera. Eu eso sí, a hora en que a muller que ten que ir tirar tiros á guerra, que quere ser igual co home físicamente, eso na vida, eso é a miña opinión. É que malamente quedan nos 20 minutos para a última parte da xornada. Certamente, tanto o teu relatorio como os anteriores darían pois para un monográfico, mas non sei, con tan pouco tempo, o meu labor agora sería plantexar, realmente non son moitas, tiña previstas tres preguntas ou tres reflexións para que participasen tanto don Francisco como Teresa, Pepe, e mesmo o público, non? Mari Carmen, o público, que estades aquí sobre estes retos. Mais, tendo malamente un cuarto de hora, penso que quizáis vai ser mellor que fiquen as preguntas no aire
e o valoramos, non? Mais que facer unha moderación dunha mesa, non sei. Penso que vai ser millor, non? Porque sí que me gustaría facer unha... non é un resumo, porque sería imposible, non? Pero sí unhas consideracións xerais, non? A ver que vos parece. A primeira sería que o acto de recoller a memoria oral é unha metodoloxía que empregamos en moitas disciplinas, unha metodoloxía que de primeira orde, de reunir documentación, tanto por intereses relacionados coa historia, hasta a hora de falar de Foucellas, non? A memoria histórica, como das ciencias sociais en xeral, a arte, a lingua, por suposto, a literatura, a música, a antropoloxía, a etnografía. Pero penso que eses valores que todo o traballo de recopilación, de recollida da memoria oral conleva, no noso caso é secundario. Penso, é a miña opinión. No noso caso, o fundamental é que se trata dunha ferramenta educativa, é dicir, de un instrumento pedagóxico. Un dos primeiros beneficiarios son o alumnado. O alumnado de primaria ou de secundaria, de formación profesional, da antiga SB ou da universidade, que por primeira vez en moitos casos escoita os seus maiores. E esa ferramenta educativa penso que hai que poñela en valor e hai que seguir traballando con ela. Non é unha cousa do pasado. Esa ferramenta pedagóxica, ademais, sirve para construir coñecemento, claro, para coñecer o noso territorio, para coñecer as comunidades que habitamos en este territorio, as familias, as propias familias dos rapaces podenlle servir esta metodoloxía para escoitar por primeira vez o que din os pais, o que din os avós, que normalmente non os escoitan. Non os escoitábamos nós cando tiñamos 15 anos e non os escoitan os que teñen agora 15 anos, é lei de vida. Entón, esa ferramenta metodolóxica ten un enorme valor pedagóxico que penso que hai que potenciar. Por suposto, é un enriquecemento persoal, individual, individable, e que vai na formación de cada discente, de cada un dos nosos alumnos e alumnas, en esa formación escolar. Isto, por suposto, conleva unha serie de desafíos. En primeiro lugar, é que se trata de algo voluntarioso. Falabas ti antes, Mari Carmen, os profesores que temos tantas cousas que facer e ese voluntarismo, esas boas intencións, esa capacidade de traballo e de esforzo. Pero, por outro lado, tamén conleva que unha vez feito asa unha serie de obrigas, unhas obrigas na conservación dese patrimonio investigado, rescatado polos propios alumnos, e hoxe en día esa conservación pasa polas institucións. Gustaríame subliñar, ademais, que estamos no Consello da Cultura Galega, que conta co Arquivo Sonoro de Galicia, e que, por exemplo, a digitalización dos fondos que vades acadando no Consello da Cultura Galega, nese Arquivo Sonoro de Galicia, é fundamental. E é un traballo que supoño, non o sei, pero que leva o seu orzamento, o seu tempo, o seu esforzo, e que permite salvaguardar esas casetes que había antigamente ou eses discos duros que traballamos hoxe en día. Penso que esa sería unha reflexión, E nesta reflexión tamén entraría algo moi complexo que é o equilibrio que hai entre a privacidade dos informantes, a privacidade dos propios alumnos que non traballan para o profe, recollendo lendas, contos ou cántigas, senón que traballan para eles, para a súa formación, esa privacidade e ao mesmo tempo o acceso público a unha documentación, e o recoñecemento a ese propio alumnado. Pero iso levaríamos, creo que, a outra xornada, porque conleva unha serie de condicionantes mesmo legais, de dereitos de autor, en fin. Como vedes, é unha reflexión moi ampla que daría solamente ela para traballar. Pois non sei se nunha xornada, nun seminario. Eu plantexo esta primeira reflexión. A segunda é que recoller a memoria oral desde a escola, como adiantábamos, foi unha tarefa, e sigue sendo unha tarefa,
derivada iso, da boa vontade dos docentes, non? Dese voluntarismo, desas boas intencións, que conleva desafíos técnicos, pero tamén teóricos. Como planificalo, que preguntar, quen quisas utilizar, quen quisas non utilizar. E moitas veces nin os propios especialistas en musicoloxía ou en antropoloxía cultural nos poñemos de acordo do que é o tradicional, o popular, o erudito, como para que un profesor que xa bastante ten coa súa disciplina en lingua galega, en xeografía e historia ou en música, pois decida que recoller ou que non recoller, que ten interese ou que non ten interese. Penso que por aí é tamén outro dos retos que temos de hoxe en diante, sobre todo ante a escaseza de recursos. Certamente non son as escasezas que había de recursos técnicos, teóricos, bibliográficos, documentais, de consulta, vaya, estou pensando en eles, que podía haber fai 50 anos, cando se explicaba aos futuros profesores como traballar o galego e esa tradición oral, pero sí sigue sendo hai que ter ganas de facer un traballo que, ademais, aínda hai que ter máis ganas de recuncar. Vou a sincerarme con todos vostedes, eu teño un traballo pendente desde fai 30 anos, sí, 35 anos, que me dá moita vergonza, porque foi un curso, aínda non tiña as oposicións ganadas, estaba eu de interino, tocoume nun instituto onde había xente de varias partes de Galicia, onde estaba ademais un grupo de mozas que lle gustaba moito tocar a pandeireta. Eu comprometíme a transcribir aquelas cintas que fixeron aquelas rapazas. Está sin facer. Entón, dende aquela, a min, a experiencia personal foi nunca máis. Non me volvo a comprometer con un alumnado a facer un traballo que sei que me pode levar meses, anos, e que está sin facer. Non quero con isto desanimar a ninguén, pero sí poñelo na mesa, porque tamén hai que valorar cando nas escolas de CEA ou en Rianxo ou nas escolas Proval ou en tantos outros lugares, ano tras ano os profesores inciden en animar os seus alumnos a, como experiencia persoal, en primeiro lugar, penso que é moi importante, recoller, pero despois ese material, cuidado, que ese material é o que decías ti, Mari Carmen, temos esa obriga, non? Porque esas persoas non alegan a nós dicindo isto vai polo profe, claro. Polo tanto, como promocionar, como reforzar ese papel da escola como espazo importante para o estudo, a preservación, o enriquecimento tamén deste patrimonio inmaterial, este patrimonio intangible da nosa comunidade, sería outra das líneas destes retos. E para rematar, creo que hai algo que tamén me gustaría reflexionar. Pois mira, aínda van ficar aí 5 minutos para algunha intervención vosa, que é como recoller esta oralidade, esta documentación única, porque é único, cada un destas persoas que nos transmite as súas vivenzas, as súas experiencias, o seu relato vital, as súas narrativas, os seus recordos, os seus encontros, non? Todas estas vivencias, estas experiencias tan plurais e tan diversas, algunhas delas invisibilizadas. Por exemplo, a da violencia de xénero, non? De como as mulleres non eran donas nin da súa herdanza familiar, non? Tiñan que pedir permiso, se non era o pai, era o irmán ou era o cura da parroquia para ter unha conta bancaria, non? Non estamos falando de Pleistoceno, estamos falando dos anos 60, 70, non? De como todas estas vivencias, evidentemente os rapaces non van a recoller alalás, nin muñeiras. Os rapaces de hoxe en día van a recoller outra cousa. E esa outra cousa, penso, había que tamén reflexionar sobre o asunto, é tamén, ou será, parte do noso patrimonio. É dicir, o patrimonio actual se está formando, o patrimonio futuro se está formando, baixo o meu punto de vista. E dentro de 100 anos, el reggaetón en galego, que agora mesmo non siquiera existe, pois será digno de estudo. Porque os folcloristas clásicos, Don Carlos San Pedro, etc., tamén puñan a parir
aos bailables agarrados, rumbas, pasodobles, porque non eran ensebres, non? Entón, sí que me gustaría incidir en esa idea de como o alumnado actual ten dereito tamén a esa ferramenta pedagóxica de relacionarse cos seus maiores, esa relación interxeneracional penso que é moi importante tela en conta para promocionar este tipo de actividades pedagóxicas, didácticas na aula. E, por outro lado, como poden axudar a integración e ao mesmo tempo mutua entre os aborígenes máis ou menos seculares deste país, non? Me considero eu, porque miña nai e meu avó, hasta onde eu sei, pois somos todos de Juláns, entón, pois, considero-me un aborigen con pedigrí, non? Pero teño primos que veñen de Venezuela, non? E que xa traen outra memoria, outra oralidade, non? E a realidade escolar, hoxe en día, na maior parte dos centros, é pluricultural, multicultural, ou como ya que iramos falar, non? E entón, este tipo de traballos sí que poden axudar tamén ao traballo de recolla da oralidade, tamén pode axudar, por un lado, a eses rapaces a integrarse na sociedade, porque recollen os seus veciños, ou ven que os pais, avós dos seus colegas contan lendas de mouros e mouras, pero resulta que a súa nai, que está emigrante, que ven de Colombia, canta outras cancións coa mesma emotividade e que forma parte xa do noso patrimonio. E estas tres reflexións penso que, como os mandamentos da fe católica, se resumen en un, e é que, por moito que en casos particulares como o meu non volveremos a facer nunca un traballo deste tipo co alumnado, ainda que xa sabedes que isto de afirmar nunca non se debe facer, pero sí que animo a todos a ter esta experiencia con todas as cautelas do mundo tamén. O mellor o que hai que facer é non comprometerse a que vas a facer un cancioneiro con iso, porque o mellor non, máis seguro que non teñas tempo nin posibilidade de facelo, pero sí que te podes comprometer a salvagardalo. E para iso hai institucións como o Consello da Cultura Galega que camiñan en esa boa dirección. E como nos quedan uns minutos, e supoño que tamén temos así certa marxe por parte desta casa, pois sí que me gustaría non rematar eu falando eu, sino que algún dos ponentes que tiña que moderar acheguen pois algunha destas ideas que lle parezan máis interesantes, rebatilas, confirmalas, non sei, somos tamén poucos. Sí, por favor. Ben, eu nunca dei clase en primaria nin secundaria, o sea, sempre de universidade, pero si teño moitísimo contacto e teño moita xente amiga que si deu clase aí. Deixando ao lado o caso da música, por decirlo así, podo vos falar dunha experiencia moi boa que se fixo en Cambados hai uns anos e que se pode aplicar en calquera centro. Hai uns anos, e non hai tanto, nos dous institutos que hai, un chamase Ramón Cabanillas e outro Francisca Sorei, 3 profesoras e un profesor colleron alumnos de cuarto da ESO e algúns de terceiro da ESO e fixeron un proxecto para min precioso. Titulábase o proxecto A memoria das palabras. O que fixeron foi gravar só a voz ou a voz e despois transcribir todo eso. Está transcrito, e de feito eu trouxen aí os dous exemplares, un veíamos dos mulleres, e máis poñelo na rede. Algúns, aparte de contar a súa vida ás veces terrible, pois tamén cantan cántigas e demais, o sea, para que neste caso a memoria do Concello de Cambados e de algúns concellos do Salnés son uns documentos impresionantes. A mí, polo que me dixo algunha das persoas, algunhas desas grabacións non se puderon publicar, porque a avoa falaba e non mentía. O que pasa que os fillos ou algunha filla pode non querer saber que a xente, bueno, cousas que fixo a nai. O sea,
Ali a xente que é mariscadora, hai vedas po marisco, pero todo o mundo sabe que, bueno, para non morrer de fame, pois andas as ameixas en tempo de veda. E a xente digo con toda naturalidade, igual que ahora se andan outras cousas. Entón, bueno, sempre hai, pero ao final é un conxunto precioso. E respecto da xente que pode dicir que ahora veñe xente de Colombia ou de Venezuela, curiosamente aí pois aparece unha rapaza que é romanesa, que a súa avoa é romanesa, e ela entrevista a súa avoa e ali aparece no medio de toda a escena. A curiosidade é que 10 anos despois esa rapaza foi alumna miña na facultad. Pero, bueno, digo que a mí me parece un proxecto precioso, a memoria das palabras. Entón, hai xente que eu algunhas conozas, outras non, pero aí ves historias de vida espontáneas, duras, pero con moito orgullo da xente. Eu creo que iso que é moi bo, non? O sea, ten que haber 2, 3 profesores que se mollen e que estean aí, porque as cousas non se fan. Pero nótese cando o profesorado ten paixón e se volca, a xente colabora. Xe digo, a min o da memoria das palabras de Cambados pareceme un proxecto precioso, porque é a microhistoria, fala a xente que nunca vai falar, que non aparece nos libros, pero aí está. Eles tamén fixeron a historia da vila, e vaya se fixeron, non? Sí, eu penso que é unha cousa tamén que debíamos de subliñar, non? Que os proxectos dos que hoxe falamos aquí son moi poucos, é unha mínima parte do que hai, do que houve no país e do que sigue funcionando, non? É unha metodoloxía tan habitual como pouco recoñecida. Viñame á cabeza, escoitando a ti a nena romanesa, eu iba a decir o último alalá que escoitei, que creo que é o único alalá que escoitei. Foi unha muller romanesa cantando, pedindo na rúa, nunha tarde de verán, eu estaba na casa, se escoitaba perfectamente, e a muller pedía e estaba cantando un alalá en romanés, pero era o que nos consideramos un alalá. Veña, Pepe, unha consideración no micro, tes que chegarte ao micro para que se fique registrado ou xa chegan aquí un... Veña, vamos con así cada un de vos, con... A ver, eu concordo absolutamente, eu son da Arousa, escoitar unha persoa de Cambados, pois me identifico con moito do que se está a dicir, non? Pero eu creo que o futuro está en volver á oralidade, non? Ademais, agora co PLEA, con todas estas cousas que estamos facendo nas escolas, temos unha oportunidade única. O que nós queremos facer, desde logo, na nosa escola é recoller o mundo sonoro que nos rodea. As avoas teñen esas cancións, os nenos teñen outras, os que veñen de fora teñen outras. É dicir, para nós, iso é Taragoña. Eu escoitei unha vez fun a dar unha conferencia a Euskadi, deu-me así certa orgullo, non? Porque o moderador díxome, non, ti tes que falar en galego, non se a traducimos ao vasco, non? E traducían o que eu estaba dicindo. E esa persoa díxome, vasco é quen fala en vasco. E xa está. É dicir, o idioma é o que nos fai membros da comunidade. Comas polvo dali do Areoso ou comas, non sei, yuca, da igual. Se falas en galego, eres galego. Eres parte do noso ecosistema. E por eso, para min, é tan importante que perdamos todos esos presuicios da etnomusicoloxía tradicional, é dizer, recoller o antigo e recoller sobre todo o rural máis recóndito, por eso non hai recollas do mundo do mar. Xa vai a dar eso decía, é peligroso todo o que entra pola costa. Insenga igual, eliminaron todo o que tiña que ver co mar, porque nós éramos sospeitosos de estar entrando a baneras e non sei cuántas cousas máis. Eses presuicios fixeron que nós non teñamos hoxe en día folclore urbano galego do século XIX. Habendo fábricas de conserva que cantaban as mulleres todos os días. Que pasa? Onde están esas cantigas? Ese folclore supuestamente urbano. Se eu hoxe canto a cantiga máis famosa da Arousa, coa que todos nos identificamos, di
Illa da Arousa que durmes na lama, a ver se un día, seguro que Francisco escoitou algunha vez por ali. Illa da Arousa que durmes na lama, a ver se un día che mudan a cama. Esa é a cantiga máis famosa. Quedei impactado un día que vin un vídeo dos anos 60 que era unha cantiga que cantaba alguén no Festival de San Remo, non me acordo en que lugar. Non podo facer un cancioneiro da Illa da Arousa sin que apareza esa cantiga. É dicir, para min o criterio de antigüedade, por exemplo, é un criterio antigo, obsoleto, non? Ou despreciar cantigas porque teñen unha orixen de carácter académico. Evidentemente, esa cantiga ten un compositor, mas hoxendía forma parte do ADN dun carcamán. E esa mesma cantiga, ademais, se canta no Grove con outra letra. Porque eu nací no Grove e a escoitei ali. O sea, eso creo que por donde temos que pasar. Primeiro, pensar en paisaxes sonoras, non pensar en restos arqueolóxicos e transcribir na medida das posibilidades as nosas paisaxes sonoras. Os que somos da Arousa, por exemplo, eu, as marcas sonoras da miña infancia non era o carro, era a sirena da fábrica de Salvador Otero. Eu iba á escola como se chama, pola serea de Salvador Otero. Iba a motora, a coller a motora, porque sonaba a buguina da motora, que decía, corre, me decían, corre Pepiño, que ás 9 é o último barco e nos quedamos en Vilanova a dormir. Esas eran as miñas marcas sonoras. Hoxe en día, as marcas sonoras dos nenos da Arousa son outras. E iso é o que eu creo que é o futuro da nosa... E só unha cousiña da oralidade. Os mestres de música hoxe en día siguen facendo oposicións a mestre de música, facendo análisis musicolóxicos. Eso é a realidade. Cando o que debería facer un músico, ou un profesor de primaria, é que lle puser, dou un exemplo, outras cousas pode haber, que lle puseran unha cantiga e que ele escoitara a cantiga e a pudera reproducir. E pudera decirnos que é o que está escoitando, que tuvera unha boa fonética, que fixera unha boa transcripción. Pero un análisis musicolóxico se está primando o puramente académico e o puramente intelectual sobre o sensorial. Bueno, xa estivemos peor. Xa estivemos en épocas en onde non se valoraba a música no ensino nin primario nin secundario, non? Entón, bueno, vamos mellorando, penso. Mari Carmen, queres facer unha intervención ao fío destas reflexións finais? Eu só quero facer un resumo, que cando vimos o programa e decía, ás 4 temos que estar ali, saímos a 1:30, 2 menos cuarto de cea, Dios, despois de estar aí toda a mañá e tal, e son as 8 da tarde e a min pareceme que estamos empezando, o sea, unha sorpresa moi grata, encantada e disfrutando destas experiencias que escoitamos hoxe, que se repita, sí, pero con outra xente que viramos gustosos a escoitar. Moitas gracias. A ti. Teresa, tócache pechar o... Bueno, eu estou totalmente de acordo con o que dixestes todos hasta o de agora. Solamente apuntar unha cousa, que o que dice Xavier está moi ben, o da metodoloxía pedagóxica. Eu creo que temos que falar moito de multidisciplinaridade. É dicir, estades aquí moitas persoas que vos dedicades á música, pero creo que a oralidade ten que impregnalo todo. Iso encantoume o que presentou Mari Carmen cando dixo que a súa recolla estaba viva porque se usaba as cantigas e tal. Eu creo que temos que ir aí, porque unha das cousas que eu noto como profesora de historia é que no currículo non hai nada do que eu recollo na FEP. O sea, non hai nada sobre por que as miña avoa falaba das mouras, non hai nada sobre microtoponimia. Home, se lle empezo a explicar, como lle explicaba outro día, que é un outeiro a rapaces de Vigo e non saben do que lle estou falando, entón temos un problema. Eu creo que incluso todo ese traballo que estamos facendo, temos aí moitos datos, hai que porse ca cabeza, non? E ver como podemos quitar metodoloxía, pero sí que temos que actuar, non? Porque non é normal que un rapaz de Vigo rodeado de outeiros de granito non saiba o que é un outeiro. Claro, a separación, o noso idioma está moi pegado ao mundo rural, ao mundo labrego, ao mundo mariñeiro, pero agora xa non, non? Entonces, claro, é que
Pero, bueno, aí está a multidisciplinariedade. Claro, pero tamén saber o que é un outeiro non é só para un labrego, é importante a nivel paisaxístico, as paisaxes que ti, non? Entón, eu creo que temos que incidir moito en eses currículos e que entren, o sea, non como esta LOMLOE, que é maravillosa comparado co que tiñamos antes, onde vai parar, non? Pero que ves os obxectivos didácticos e non aparece en sí mesmo a nosa cultura. Eso é para min o problema. Creo que aparece unha sola vez a palabra folclore. Claro, a vos en música, pero que a min... Non, folclore non é para música, é interdisciplinar. A min en secundaria, en historia, xa che digo que non. Aparece, creo, que asociado ao deporte, aos exercicios motrices e o xogo. Que ben. E en literatura galega, por exemplo, sí que aparecen isto, non? O sea, lendas de Mouras, cantigas e tal. Vale, pero na literatura, que é unha cousa así, o sea, que se ve de forma tal. Eu penso que xa por ir matando, porque xa pasamos uns minutos. Tamén sería interesante que, agradecer ao Consello da Cultura Galega o interese por estas cuestións que vinculan a escola o mundo académico a través do estudo da recolla da oralidade. E o fío disto tamén animar ao grau superior, é dicir, a universidade, o que son as facultades das universidades galegas, a baixar o terreo, non? E facilitar ese tipo de manuais, ou millor, ou de resumos, ou de guías, tal como se fixo por parte do Instituto da Lingua Galega nos anos 70 e 80, hoxe en día tamén, non? Para aclarar un pouco o panorama e podamos seguir profundizando en estas cuestións de recoller a oralidade que vemos que teñen tantas perspectivas positivas para tantas materias do currículum escolar como para a sociedade. Mais nada, agradecervos a vosa presenza, a todos e a todas, e novamente os parabéns e as grazas ao Consello da Cultura Galega. Obrigadísimo.